No, lo estoy viendo. A mi derecha está bien, a mi izquierda está Acaba de aterrizar no parque empresarial. Olvidame que teño aquí... Ahora mismo, acaba de baixar. Por eso que non sei, digo ahora. Preguntaba que tuviera alguna accidente, pues... Eu teño o joleo ruso, sabe? Preguntarei, ¿Estás apoyándola? No, manda eu ti, non sei que me dixo nada, non. Igual. Vamos. Muy ben. Boas tardes a todos e a todas. Vamos a comenzar a convocatoria da sesión ordinaria do Concello de Ribadavia correspondente ao día 25 de maio do 2017. Darlle a benvida a todas as persoas que están entre o público, os concelleiros, concelleiras e aquelas persoas que nos siguen a través da web do propio Concello. Empezamos co primeiro punto do orden do día, que é a aprobación se procede do borrador da acta da última sesión celebrada, que foi o 27 de abril pasado en sesión ordinaria. Non sei se algún grupo ten algo que decir ou alguna cuestión que entendo que non. E o segundo punto é a dación de conta das resolucións da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión, que como tampouco procede ningún tipo de votación ni nada que se lle parece, pues vamos por incluído tamén o segundo punto. Pasamos ao terceiro, que é a proposta de compromiso por Galicia
concellos transparentes, ainda que ven aquí mal, polo menos no primeiro, para solicitar ao Parlamento de Galicia do Estado que a liña de AVE Ourense-Vigo pase polo norte de Ribadavia, espero que teño ver. Vale. Neste caso, facemos, se vos parece, como habitualmente, se leen os acordos e despois llegamos a voz ao proponente, que neste caso é o de Compromiso por Galicia, o señor Manuel. Sí, é verdad, antes de tiña que anotar, podíamos facer ao final, pero bueno. Mañá temos pendiente unha comisión de tráfico, algún componente da corporación pediu se podía adiantar as 5, para non ser imposible, por motivos, tanto Ricardo como eu non podemos, entón, se vos parece ben, ás 6, perfecto. Se fora un problema inexcusable, pois cambiaréis por outro día. En todo caso, digo isto porque o secretario me decía de notificalo aos grupos. Eu lle dixe que como tiñamos pleno hoxe, pois xa aclarábamos aquí que máis notificación que o pleno pois non procedía pois outra cousa. Entón, mañá quedamos a seguir. Moi ben. Pois agora que leo os acordos o señor secretario e pasamos ao debate. A Comisión Especial de Contas e Informativas de Facenda, na súa sesión ordinaria de 18 de maio de 2017, adoptou os seguintes acordos. Tendo coñecemento que un grupo de empresarios enxeñeiros galegos fixeron unha proposta sobre a liña alta velocidade de Ourense-Vigo para que pase polo norte de Ribadavia e Porriño, porque técnicamente consideran que sería un aforro importante na obra, xa que serían 35 km menos de liña con alternativa de Cervelo, que é o proxecto inicial de Fomento, e ademais habría un aforro de 400 millóns de euros, 15 minutos menos no traxecto do viaxe, que pasaría de 42 a 27 minutos, e a súa vez un aforro de 30% no custo do billete. En virtude dos postos, propóse a pleno Concello a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a que tome esta suxerencia en conta e a traslade a outras administracións, concellos da comarca do Ribeiro, Cardallino, Xunta de Estado, entendendo que se levase a cabo este proxecto sería moi importante para a nosa comarca o traballo que se será durante o tempo que dure a obra, tanto no municipio como na visão. Segundo, solicitar unha estación a altura do municipio para onde discurra a liña para que a nosa comarca, xunto a de Cardallino, non quede illada a alta velocidade. A modo de exemplo, sirvan que se vai a facer unha estación en Otero de Sanabria, Manobra, onde habitan 26 veciños, porque non vamos a ser unos ambiciosos e visionarios pensando no futuro e pensando no futuro dos nosos veciños e veciñas e poder ter unha estación que atenda as necesidades destas duas comarcas enlleiras onde habitan 46.000 personas. Tras breves intervencións do presente, somente a votación ordinaria da proposta presentada, obtén os seguintes resultados. Votos a favor 3, PSOE, Compromiso por Galicia e Concello Transparente, abstense os números do PP, BNG e a agrupación de Torre Río do Común. Por maioría fica encaminado favorablemente. Moi ben. Bueno, buenas tardes a todos. En primeiro lugar, mostrarles de noso grupo a solidariedade co povo inglés polo atentado de Manchester, estes días recientes. En segundo lugar, pues entramos en materia, ¿no? Como se explica a moción, pues, evidentemente hai un grupo de empresarios e enxeñeiros galegos liderados por unha parte, por Miguel Pavón, que forma parte do clúster de infraestructuras e urbanismo dese grupo de empresarios de Galicia, por outra parte, o proxecto que diseñou José Carlos Fernández, técnico de obras públicas. Pues eu creo que esta petición, ainda que pode parecer nun principio mellor pois un pouco utópica, eu non o considero así, sobre todo pensando no desarrollo da nosa comarca e da nosa bisbarra, e sobre todo pois tanto no tempo que dura a execución do proxecto, que sabemos que estas obras pois suelense demorar, por desgracia, no tempo, pois estaría generando pois riqueza, postos de traballo, e creo que é importante para o Ribeiro. Bueno, como eu pasei a todos os grupos, creo que unha especie de boceto por onde pasa máis ou menos a línea, na que pasa Carballeda e Avión e tal,
pois evidentemente nós como núcleo principal da comarca pois estaríamos afectados satisfactoriamente no tema laboral. Pouco máis teño que decir. Gracias. Moi ben, gracias. Ribeiro en común. Sí, moitas gracias. Ben, o noso grupo vai a votar a favor. Primeiro agradecerlle que o autor da moción nos enviara a documentación que solicitamos para completar a exposición de motivos, solicitamos nas pasadas comisións. Despois de botar un vistazo fundamentalmente a liña alternativa, vemos que o trazado nunca pasaría por Ribadavia, pero sí pola comarca do Ribeiro. O trazado que na documentación que nos envía Compromiso vemos que pasa cando menos polos concellos de Leiro, Carballeda e Melón, Semella, tamén pola Cañiza. E fundamentalmente, a pesar disso, entendemos e concordamos co espírito positivo, fundamentalmente co punto primeiro, no sentido de que entendemos que unha obra pública na nosa comarca repercutiría positivamente no noso concello e na nosa vecindade. Respecto ao punto 2, que propón un compromiso de solicitar unha estación, ben, eu isto vexo máis difícil, cando menos bastante pouco plausible de que se execute, fundamentalmente porque estamos a falar de tren de alta velocidade en un tramo Ourense-Vigo que é bastante escaso ese tramo, por así decir. Agora ben, evidentemente o noso grupo non se vai a opoñer a esta reclamación. En ese sentido, manifestamos o noso voto a favor. Nada máis. Delega? Pois o certo é que o noso grupo nunca traería esta moción a pleno. A realidade é que eu creo que en materia ferroviaria Galiza ten moitos problemas, ten a realidade que está a desaparecer o que entendemos por servicio ferroviario en Galiza. Temos un grave problema en cuanto ao tren de cercanías e o certo é que a chamada alta velocidade, que a día de hoxe pode estar en vixencia en Galiza, tanto o corredor atlántico como Ourense-Santiago, é un servizo, digamos, pouco útil en canto á realidade económica do país. Eu creo que si empezou valendo 8 euros e medio cando o collíamos por primeira vez na súa inauguración, a día de hoxe creo que está cerca dos 13-14 euros para viaxar a Ourense-Santiago, que cando menos no que pon na página web de Renfe, e é unha realidade que se lle escapa a este concello. Dende o Grega consideramos que a moción que se debe traer a este concello, ou a exixencia que os concellos como Ribadavia, as vilas como Ribadavia, debemos darlle á Xunta, fundamentalmente, porque a que debe adquirir as competencias ferroviarias para Galiza para ter un mellor servizo ferroviario de cercanías é esa, non? E a moción que nos traeríamos sería unha moción nese sentido, que a Xunta adquira as competencias ferroviarias, que nos dotemos dun servicio de media distancia que comunique as vilas do país, porque non pode ser que teñamos máis facilidade de viaxarmos a Londres a 10 euros e que non teñamos capacidade de ir a Berín ou a Arbo dunha forma fácil e económica cando vivimos aí ao lado. En cuanto á estación, home, eu non son partidario exageradamente do AVE, pero digamos que o AVE ten unha filosofía que é a de comunicación de grandes cidades a un tempo asequible. Eu entendo que sí, que é unha XIS en Galiza ten sentido, é dicir, comunicar as grandes cidades galegas con alta velocidade, que non é o AVE, que digamos en términos da propia nomenclatura de Renfe, non é mesmo falarmos de alta velocidade, que sería o que a día de hoxe está a ser usado en Galiza, que
ao AVE, non? Creo que o AVE é para comunicar grandes cidades, perde sentido unha estación en terra de nadie, a día de hoxe, buscando un pouco no mapa cual é o norte de Ribadavia, ou cando menos, digamos, pola argumentación da propia moción, non? Cal é o norte de Ribadavia, cual sería a posibilidade de plasmación desa propia estación na comarca de Ribeiro, vía dificultoso, onde podíamos facer algo físico de estación que tivera cando menos unha utilidade. Eu vía unha falta de utilidade no plantexamento desta moción. E que decir xa, o traxeito é unha cuestión que deberán analizar os técnicos. Eu non teño esa capacidade para decir por onde é máis barato ou por onde é mellor facer un traxecto do AVE. Dende logo que planeado dende Madrid probablemente teña máis dificultades ou máis problemáticas que se planea dende a Coruña, neste caso, como son os arquitectos aos que se fan referencia, pero de todos os xeitos vexo un túnel atravesando a Serra do Faro con moitas complicacións e vir dende Maside, e aparte a cuestión do que vai a repercutir para a comarca do Ribeiro. Todos sabemos o que foi o embalse, todos sabemos o que foi a propia autovía. Si, pode xerar riqueza durante 6, 7 meses, 8, 9, incluso 2 anos, pero creo que o Concello de Ribadavia non pode pensar ou ir encaminhado a buscar a xeración de riqueza dun xeito rápido ou efímero como en cuanto ás construccións de infraestructuras. E digo porque noutros casos, noutras vilas, penso na Gudiña, por exemplo, que a Gudiña ten unhas potencialidades inmensas como agrícolas e ganadeiras, e a día de hoxe viven exclusivamente do traballo infraestructural que se está a facer nesa vila, e que a realidade é que probablemente dentro de ano e medio desapareza todo o que se está xerando e desapareza consigo tamén a riqueza que se leva ali. Entón, non é unha cuestión utópica, pero sí que, ao noso ver, é unha cuestión que digamos, transcende ao propio Concello de Ribadavia e si iríamos por outra liña, que na liña de defender valorar o tren de cercanías, valorar a capacidade das vías ferroviarias existentes en Galiza e ir nesa demanda, porque si vemos que o AVE a Ourense ainda non chegou a día de hoxe como para estar plantexando a necesidade dun AVE a Vigo, que probablemente teña moito interés para moita xente, pero ao ver do bloque eu prefiro que a nosa xente xere emprego e traballe no Ribeiro e xere economía no Ribeiro, que non teña necesidade de viaxar, a non ser que sexa por cuestións lúdicas a outras bisbarras, non? E nese sentido, o noso voto vai ser a abstención. Xa digo, non estamos a favor da propia moción, pero tampouco consideramos que debamos renunciar a unha vía de alta velocidade que comunique as cidades galegas, e creo que Ourense e Vigo si deben estar comunicados. Moitas gracias. Ben, a verdade é que non hai moita, non queríamos xerar moito debate en torno a este tema. Nos, en primeiro lugar, entendemos que isto non é a administración competente para decidir sobre unha infraestructura ferroviaria. Eso creo que o sabemos todos e somos todos conscientes. Existen foros nos que se poden trasladar este tipo de iniciativas, pero evidentemente aquí se nos pide que o Concello se posicione ao respecto, e nos como grupo vamos a facer. E nos vamos a facer votando en contra da iniciativa. Nos entendemos que é unha iniciativa, en primeiro lugar, que para nós é un absoluto brindis ao sol, que non está
suficientemente justificada, porque sí, hai un informe, evidentemente, se nos enviou un informe, pero un informe que fala de custos, fala dun trazado, pero dende logo non fala, por exemplo, do impacto que pode ter ese trazado sobre a principal actividade económica desta comarca que é o viño, non fala de outras moitas cuestións que nos entendemos que poden ser importantes, porque unha infraestructura esas características non debemos esquecer o impacto que ten sobre a modificación do terreo. Estamos nunha comarca na que un dos seus recursos principais parte precisamente da terra e do terreo, e ademais, si estamos, que eu creo que se teñen, por exemplo, aprobado iniciativas neste pleno na liña de intentar potenciar conceptos como o turismo, como Ribadavia como un destino turístico de calidade, me parece que unha infraestructura desas características co impacto ambiental que ten pode ser contradictorio con todo o que levamos aprobado no que vai de legislatura en moitas iniciativas locais aquí neste Concello de Ribadavia. Xa digo, nos, con absoluto respeto á legitimidade de presentación da iniciativa, nos parece un absoluto brindis ao sol, nos, por lo tanto, imos a votar en contra, e creemos que, en lugar de presentar iniciativas deste tipo que escapan á competencia municipal, a mellor teríamos que centrarnos un pouquinho máis en que se cumplisen os acordos que afectan á realidade municipal e que temos adoptado neste pleno en outras ocasións, e, por exemplo, o Compromiso por Galicia ten traído varias mocións aprobadas por unanimidade de temas que afectan a Ribadavia e que sabes, Manolo, que os dois están sin executar. Creo que a liña na que temos que ir é exixir o cumprimento da execución destas cuestións antes de meternos en outro tema que xa digo, evidentemente pode haber unha posición de partida que se defenda que pode ser interesante para Ribadavia. Nos, coa documentación que temos, non o compartimos porque creemos que hai unhas afectacións que poden, ao contrario, xerar un impacto negativo para o que nos entendemos que ten que ser o futuro para onde ten que camiñar este Concello e esta comarca. Nada máis. Moitas gracias. Javier. Ben, vamos a ver, nos manifestamos o noso voto a pro nas comisións. Entendemos que, bueno, pois que todo o que sea a riqueza, ainda que sea de maneira circunstancial, pois é positivo. É dicir, nós o que temos que estar abertos pois son a apertura de novos horizontes, ir evolucionando co que son os tempos, porque senón tampouco estaríamos hoxe aquí apoiando o que foi o tema da autovía. A autovía efectivamente produxo un impacto, pero bueno, eu penso que ninguén hoxe se lle escapa pois que Ribadavia pois se non beneficiada por unha vía de comunicación de gran capacidade como pode ser a autovía. Con respecto ao que dicía Xacobe, vamos a ver, Xacobe, a nos vai non ser igual que pase por aquí, que pase por onde está planteada a nivel custo de usuario, non? Nos aí non vamos influir, realmente, pero se nos podemos beneficiar, pois, desa infraestructura durante un tempo, pois eu penso que sería positivo. E despois sempre poden recair pois riquezas, inercias de riqueza pois na nosa comarca, porque sabemos que estas vías pois teñen mantenimento e bueno, pois xeneran unha serie de recursos humanos en torno pois a elas. E con respecto ao que dicía o Partido Popular, que non é competencia nosa, claro que non é competencia nosa, se non xa o decidiríamos, tampouco era competencia nosa que non íbamos a influir nada a nivel de apoiar os presupostos xerais do Estado como humilde concello como o de Ribadavia, e máis se trouxeron aquí, e se debatiu, e se planteou, e máis eu penso que o pleno do concello de Ribadavia pois algo se caracteriza pois por esa democracia, por ese diferente aspecto de mocións que se traen aquí e que se debaten. Por lo tanto, o noso voto vai ser a prol. Tamén é certo, dicía o portavoz do BNG, que seguramente sexa difícil que haxa unha estación sobre tal aquí, porque efectivamente o concepto do AVE pois son grandes vías, é dicir, menos paradas para reducir o que son os tempos entre as cidades, e bueno, é unha cousa que nós tamén estamos de acordo. O Cortés non quito o valiente, tamén estamos de acordo nesa iniciativa que usted deixaba aquí encima da mesa sobre eses regionales que nos unen a nós e que nos pode dar moito xogo, como pode haber en Cataluña e en outras comunidades que se funcionan perfectamente. Por lo tanto, nos entendemos que isto sería bo, o outro tamén sería moi bo, e todos nos vamos a votar a programación. Nada máis. Javier. Bueno, simplemente para non alargar o debate. Brindis o sol, eu tenho que brindis o sol, porque lo demais, igual nos vai pasar o tren, como nos pasou en tempos pretéritos.
Respecto á línea do AVE e da estación, espero que todos conocen a provincia de Zamora. Na provincia de Zamora hai dos estacións onde para o AVE, pero non é só o AVE, sino que paran os Albias, paran os Sábado, Pobla de Sanabria e Zamora Capital. E a maiores están facendo unha estación en Montero de Sanabria que é, con todo o respeto, bueno, pues a Franqueirán, no sentido da población. E, bueno, isto non está de máis, nunca se sabe, é o que digo que hai que pasar polo futuro. Tamén os datos que temos sabemos que nun período de 50, 60 anos tal, o proceso que se vai levar a cabo no país, non que se vai levar a cabo, sino que o tempo vai levar a cabo o proceso de desertización que se vai a producir no territorio do Estado, que iso vai a repercutir en Galicia, sin duda, porque moita xente se terá que vir aquí a facer un montón de actividades. Nos estamos salvados pola França Atlántica nese sentido, a medio e a largo plazo. E respecto, xa todos sabemos que as líneas de AVE son postos de altas velocidades, pero están os Avas, están os Albias, que se paran, poden parar en diversas situacións. Pouco máis que decir. Gracias polo apoio a Goberno Común e ao Partido Socialista a este tema obrigado. A ver se non perdemos o tren. Gracias. Sí, nada, moi brevemente, porque se mencionaba unha cuestión que eu creo que hai que aclarar, que é o tema da parada de Montero de Sanabria. Esa parada de Montero de Sanabria é unha parada técnica que se chama, diseñada porque está nun tramo de trazado entre dúas capitales de provincia, que son Zamora e Ourense, é un trazado de longa distancia e que ten esa parada precisamente para única e exclusivamente, non é unha parada obligatoria ou potestativa, sino que é facultativa única e exclusivamente para casos de posibles averías ou para evacuación de emerxencias. Entonces, eu creo que eso debe quedar enriba da mesa, porque ao final, se nos facemos trampas a nos mesmos, pues tampouco ten demasiado sentido isto, non? Entón, nada máis. Pois pode ser un pouco o mismo tamén, nun tramo entre dúas capitales de provincia, da mesma distancia máis ou menos, onde habrá que pasar de algunas cosas. A parte de repercutir que me olvidei antes respecto ao que sinalaba o Beregar, o sea, se temos máis tráfico ferroviario, máis fácil que podamos impulsar os tres de cercanías. Se desplace, cando máis xente se desplace, máis posibilidade de que os tres de cercanías foron. Nada máis, gracias. Por cuestión de orden, para que non se repita, cando se xa así, o autor da moción ten sempre un último turno si quer, e así facemos, para que non haxa problema, que entendo que non hai problema, vale? Digo por non entrar en debate privado, non por outra cosa. Javier? Nada máis, manifestar que xa dixemos na primeira intervención e manifestar o apoio á moción. Moi ben, pero vamos a proceder a votación. Votos a prol da moción, votos en contra, abstencións. A moción. O seguinte punto, que é o punto número 4, é proposta do Grupo Municipal de Benegar por un cambio de modelo no tratamento dos residuos sólidos urbanos. Facemos o mesmo, pedí ao señor secretario os acordos e despois procedemos ao debate. A Comisión Especial de Contas Informativa de Facenda, Comercio e Parque Empresarial, na súa sesión ordinaria de data de 18 de maio de 2017, adoptou o seguinte acordo. Moción do Grupo Municipal de Benegar por un cambio de modelo no tratamento aos residuos sólidos urbanos. Primeiro, que se instalen composteiros comunitarios no centro escolar que posúe comedor e na residencia de maiores situada no antigo convento de San Domingo. Se forme ao persoal do Concello no manexo dos composteiros e na xestión da fracción orgánica dos residuos sólidos urbanos. Terceiro, se camiñe cara a un modelo de xestión do lixo non dependiente de Fogán. Cuarto, se inicie unha serie de xuntanzas cos distintos sectores, asociacións, comerciantes, restauración galeras, o Concello co fin de informar e debater a necesidade de un novo modelo de xestión do lixo. Quinto, se propoñen charlas e obradoiros dende o Concello de xeito que a poboación adquira máis consciencia e coñecemento da compostaxe. Sexto, se inicia unha ruta programática para a autogestión de residuos orgánicos co fin de reducir o 5% o peso da bolsa do lixo cada ano, sendo como horizonte o 2020.
Sétimo, se modifica a ordenanza fiscal número 7 co fin de tener en conta este novo programa e apoñar mecanismos de cancelación de tasas e desgravamentos fiscais a que se propõe este programa. Octavo, se convoca a Comisión de Medio Ambiente do Concello para planificar e redactar o novo planteamento da política de gestión. As breves intervencións dos presentes sométese a votación ordinaria da proposta, obtendo o seguinte resultado. Votos control, 8, PSOE, Compromisos por Galicia, Concellos Transparentes, GNG e Agrupación Director Ribeiro Común, reservándose para o pleno os membros do PP, 5, por consiguiente, por maioría fica determinada favorable. Muy ben. Venga, Pois, a realidade é que non é unha cuestión que invente o BNG, que traia, si que traemos a este pleno con cuestións moi concretas, entendendo a realidade do Concello de Ribadavia, pero estamos falando de que é unha solicitude que se fai dende a Unión Europea, que é a estrategia 2020 coa idea de valorizar os residuos que xeramos no mundo. A realidade que estamos falando de que tiramos ao lixo unha cantidade de cartos realmente que son brutais. Temos unha bolsa de lixo que a día de hoxe vale un diñeiral, que está xerando emprego en moitas zonas do mundo, que se está valorizando o que nós entendemos como lixo. Hai países na Unión Europea, hai concellos en Galiza e hai comarcas enteiras en Galiza que están a revalorizar o que nós entendemos como lixo, que lle están dando unha segunda vida e que ainda encima están a xerar emprego. Por outro lado, todos coñecemos o que é o tratamento de lixo nos concellos de Galiza, non? Son datos oficiais do Ministerio de Medio Ambiente, que estamos a falar de que en Ribadavia cobramos 57,12 euros ano, mentras que a realidade da xestión do lixo para un concello é alrededor de 150 euros o ano. O certo que agradoume moito que esta moción se tivera en consideración a través da Comisión de Facenda e non a través da Comisión de Medio Ambiente, porque se está dando o valor real a esta moción, aínda que é unha cuestión medioambiental real. Estamos falando dunha cuestión de estructura municipal, de economía municipal, de servizos. É unha cuestión moito máis ampla que a idea de protección do medio ambiente, que tamén, obviamente, que no sentido que se plantexa a moción na idea de que podamos seguir vivindo neste mundo e non teñamos que plantexarnos escapar, e a recomendación en xeral é sempre na mesma liña. O propio Plan Xeral de Residuos Urbanos de Galiza 2009-2020, que é da Xunta, na que analiza os tres sistemas de xestión de lixo que hai a día de hoxe en Galiza, que sería Sogama, Nostián e Lousame. Estamos a falar de que xeramos 1052 kilogramos habitante día en 2013 de materia orgánica, que representa o 42% da bolsa de lixo. Estamos a falar de que é un peso importante en cuanto a que aos concellos se nos cobra por tonelada de lixo. Entón, se temos un problema real para sufragar o que nos costa o lixo aos concellos, estamos falando de que o Concello de Ribadavia está sobre os 200.000 euros en cuanto ao pago de xestión do lixo, pois teremos que facer algo que nos permita a reducción dese custe e que ainda encima neste caso vai beneficiar tanto a economía local como ao medio ambiente. Creo que estamos ante un proxecto, unha idea a analizar, obviamente, porque temos que adaptala á propia realidade do Concello e que son todo beneficios. A realidade é que entendemos e sabemos dende fai tempo polas iniciativas iniciadas noutros sitios que para que isto funcione ben tense que retirar o contenedor de variados, digamos, o contenedor verde, para entendernos así, que non serve o tratamento en planta porque aumenta os custos, que debemos encamiñarnos a un tratamento in situ, porque é a realidade para que isto sexa económicamente sostible e sostible ambientalmente. Entón, por iso tamén plantexo nun dos puntos
moción que é necesario plantexalo encamiñado a un proxecto a longo plazo, comezando con estes dous composteiros comunais en centros que están a producir un tamaño de lixo orgánico considerable, que debemos formar aos nosos traballadores nese sentido para que fagan un bon manexo dos composteiros comunais que podamos ter no futuro e a propia sociedade para que xestione o seu propio lixo na casa, cosa que xa se ven facendo tanto a nivel urbano neste concello por diversas iniciativas que se foron prolongando ao longo do tempo, tanto de Sogama como en algún momento do propio concello, como é algo, unha práctica habitual no rural galego de facer medas, de facer composteiros que reutilizamos para a propia abonado dos campos, neste caso viñas e hortas, pero que ten moita salida económica. Eu sei de datos do Concello de Pontevedra neste momento que está iniciando unha estrategia neste sentido, que a día de hoxe ten unha demanda altísima do compost que está a producir e que non é capaz de abastecer a demanda que ten e co cual está a xerar recursos e está a xerar postos de traballo. Entón, creo que con esta argumentación é fácil o voto a favor e é fácil traballar conxuntamente na idea da propia estrategia. Con ese sentido, pido vos o voto a favor. Moitas gracias. Estamos ahora aquí no Manuel. Vale, como xa dixemos en comisións, pois, bueno, en principio o noso voto vai ser favorable. Sabe que esta cuestión vai moito máis alá de un concello, de Pontevedra ou calquer outro tipo de concello. É competencia exclusiva da administración local. Sí, bueno, pero quero decir o exemplo de Xusé, que decía, hai que ter alternativa máis, o parque ben o compost, tal, e a alternativa temos os vamos, o mellor habrá que plantear e pensar porque é complexo, o mellor hai que atacar no orixe, tamén o reducir o que nós despois acabamos tirando na bolsa de orgánico, pois o mellor cartón de as galletas, o mellor os plásticos dos envoltorios de un montón de... En fin, a iniciativa parece-nos boa, completa, porque, bueno, hai moitos matices, pero, bueno, en principio, como dicen nas comisións, pois, todo o que sea mellorar, pois vamos a votar a favor. Moitas gracias. Diremos común. Sí, moitas gracias. O noso grupo, como xa adiantou nas comisións informativas, vai a votar a favor. Que ademais que é unha moción moi positiva e lle queremos dar os parabéns ao grupo do BNG porque, francamente, trae medidas concretas que desde o noso punto de vista son fáciles de executar, alén de medidas máis estruturais e plantexamentos máis xerais que tamén inclúe, como poida ser, construir un modelo a Sogama. Pode parecer ambicioso, e de feito é, pensar que isto sería unha cuestión de política nacional e a nivel Parlamento galego, pero, ao mesmo tempo, os concellos tampouco podemos quedar quietos agardando a que se produzca un cambio de modelo que só, desde o noso punto de vista, viría a través dun cambio político en Galicia. Agora ben, tampouco, como digo, non se pode quedar un parado e desde este concello, como aquí expón moi ben, estamos facendo o BNG, facer cousas concretas e camiñar desde a base a construción desta alternativa a Sogama, que non é outra que afondar na cuestión das R's, que era reducir, reciclar e reutilizar. E isto sintetízase moi ben en principio, comenzando por algo que ademais o Concello ten o fácil, que é instalar os composteiros que propón o BNG no centro escolar e na residencia do asilo. E nese sentido, bueno, de alguna maneira podemos demostrar tamén inicialmente desde composteiros comunitarios que se pode revalorizar o lixo, os residuos, que teñen valor, que teñen un valor de mercado e, desde logo, nos creemos que desde o Concello
se debe dar exemplo neste sentido, porque desde logo a sociedade e tamén moitas vivendas estou seguro que tomarán exemplo. Si isto sale ben e isto ten saída, moitas vivendas se poderían animar e retomar aqueles composteiros que existían, e algunhas familias ainda o gardan e o utilizan, composteiros en vivendas unifamiliares. Ademais da moción e dos contidos da moción que propón Ribeiro en Común Benega, se me permitides un paréntese, porque levamos 40 minutos de pleno e moitas veces escoitanse ruidos e falar a outros compañeiros, e eu pediría que se guardara cando menos algo de respeto cando intervenen os demais compañeiros, porque senón, entre outras cousas, é bastante incómodo continuar e concentrarse, para mí. E para rematar, estaba dicindo que os contenedores de lixo que a día de hoxe existen en este concello, a marxe do contido desta moción, como decía, de Benega de Ribadavia, entendemos que é unha cuestión tamén a abordar no futuro inmediato. Entendemos, entre outras cousas, porque o portavoz de Benega decía tamén que había que aspirar, supoño que o decía como un objetivo final, a retirada do contenedor verde. Desde o noso punto de vista ten que ser eso, un objetivo final a longo prazo. A día de hoxe, eu o que faría, entre outras cousas, porque está comprobado e o vemos pasando polas rúas de Ribadavia, que os contenedores de reciclaxe están cheos. Eso é bo, eso significa que se avanzou no modelo e na concienciación de que hai que reciclar e que reciclar é bo. Pero, a pesar de todo isto, os contenedores verdes tamén teñen un alto volume de contido. Nese sentido, bueno, este grupo xa o fixo en sucesivos plenos. Gustaríame tamén que constarem outra vez que hai que abordar con urxencia, así está orzamentado ademais a proposta de Ribeiro en Común, a cuestión de abordar e reformular, renovar, arranxar grande parte dos contenedores que ten Ribadavia. Sin máis, moitas gracias. Sí, nosotros vamos a votar a favor da proposta. Parece unha proposta interesante. Son cuestións todo que teña que ver con concienciación e con medidas para levar a cabo pois unha mellora na xestión dos residuos digamos, diarios dunha vivenda, non falamos de residuos de construcción, senón que se conoce como residuos sólidos urbanos, non? Todo que sea mellorar a xestión un camiño que se sinalaba antes desa reducción, reutilización e reciclaxe, que nos parece positivo, e, por lo tanto, vamos a votar a favor. Hai cuestións, ao mellor, máis de fondo que, evidentemente, como se falaba da búsqueda dun novo modelo, nos tamén, nos parece razonable explorar sempre modelos alternativos, pero, bueno, son cuestións que hai que, con máis calma e con maior detalle, atacar ou enfrentar entre outras administracións, pero, bueno, xa digo, estamos de acordo co espírito da moción e vamos a votar a favor. Nos manifestamos nas comisións o noso voto favorable cara a moción do BNG, e nos entendemos que é unha medida positiva, non só, como ben dixo o autor da moción, polo tema medioambiental, senón polo tema económico. Nos, efectivamente, noutras épocas, pois xa se impulsaron este tipo de iniciativas. Xa hai moitos ciudadanos deste concello que poseen composteiros individuales. É certo que colectivos non é así. Se impulsou tamén o tema da recollida de aceites, facendo pois acordos con diferentes empresas, igual que o tema do cartón. Se está falando aquí pois polo tema das 3 R's. Non no seu momento, estando tamén no goberno ribadavense, incluso compartindo o goberno na Xunta, pois se intentou potenciar o que era este modelo, porque de feito eu creo que en gran parte non só do territorio nacional, como apuntaba Xacobi, senón tamén a nivel europeo hai moitos países que xa o están utilizando.
bueno, pois a verdade é que algúns dos que estamos aquí pois nos vimos envoltos naquela guerra porque nos acusaron de todo. Nós non sabíamos se realmente a consecuencia das plantas pois iban a ser tal e como nos la dicían, pero sí que queríamos no modelo. Non sabíamos se esa era a fórmula aceitada, pero sí que teníamos claro pois era o modelo, e ao fin e ao cabo pois nos plantaron unha planta pois cerca de aquí, que é en Lamas, e ao fin e ao cabo aí non pasou nada, a pesares de que por o noso territorio sufrimos as problemáticas do fallo do transporte que reciben esa planta. Pero bueno, nós entendemos que o modelo é positivo, o modelo pois eu creo que é o camiño hacia o que temos que ir. E, bueno, pois, todo o que estea das nosas maus dentro do goberno, pois, así o intentaremos. Nós, hoxe por hoxe, sabedes que temos escrito a recollida pois, a Deputación, estamos de acordo con ese sistema de recollida, mentre sexa pois, o sistema público, o que non quita é que realmente empecemos a potenciar pois, o tema de reciclaxe. Eu penso que tamén, non só eso, tamén é que concienciar pois, a ciudadanía para ir cara a este camiño. Estamos de acordo, e así pois, vai unha partida orzamentaria no orzamento para facer campañas. Eu penso que se pode dedicar pois, nos colexios a xente máis nova, pois, que realmente van ser o futuro, pois, encamiñar o camiño pois, hacia o reciclaxe, porque redundará no ben de todo. Nada máis. Muy ben, muchas gracias. Un segundo turno, non? A ver, eu entendo que a priori xa poda ser complexo, non? O que se plantexa aquí. É dicir, o que eu tentei plasmar son medidas concretas que podan convivir co actual sistema, porque a ruptura directa do sistema actual é algo moi difícil de afrontar se non se ten, digamos, o fin último moi claro e os pasos a seguir moi marcados ou moi estudados. No meu caso coñecemos distintos métodos, tanto a nivel europeo como a nivel do Estado español, uns que fructificaron, outros que non, outros que tuveron que desaparecer, non? Porque ao final estás experimentando moito con isto. Pero que a realidade que estamos falando de que é un peso importante dos kilos de basura que xeramos, e digo porque me refiro en todo momento na moción á fracción orgánica, non estou falando da reciclaxe de plásticos e de envases, que eso deberá ir nunha lei de envases, que é outro concepto. E volvo a repetir, non, estamos falando de un 50% da basura que implica un 50% da tonelada total que produce un concello, co cual un 50% do gasto total que ten un concello. É unha cuestión do gasto neste episodio, neste capítulo. Co cual é unha cuestión importante, non? Estamos falando dun aforro significativo para as arcas municipais e dunha necesidade de concienciar a xente. Aparte falamos de kilómetros cero, de tratamento in situ, de evitar o transporte. Son cuestións a maiores que son moi importantes, por eso falábamos antes de evitar o tratamento en planta, por eso outras non funcionan, ou por eso outros modelos foron combatidos incluso desde esta persona que vos fala, na súa altura, pese a que a priori parecían moi progreso, moi de esquerdas, non? E a administración local ten as competencias absolutas neste eido, e tanto teña capacidade, que sabemos que non a ten, porque o custe de tratamento de lixo é superior ás capacidades dun concello, tanto as teña como non, ten que enfrontalas porque é unha competencia propia e exclusiva, pese a que nós o teñamos derivado a administración inmediatamente superior que a Diputación. Mas a realidade tamén é que unha vez que se aplican este tipo de digamos, experimentos de tratamento por separado da materia orgánica, redúcese os impropios e aumenta a reciclaxe nos outros contenedores. Entón, sabendo todos estes datos, porque son datos que están no papel, datos que están experimentados, datos que son reais, é interesante abordar
a evolución nesta propia estrategia. E quería, vamos, aclarar isto para, digamos, un pouco de autoformación no tema. E nada máis, grazas polos apoios, eu creo que é algo que vai beneficiar tanto ao Concello como aos cidadanos de Ribadavia. Muchas gracias. Partido Popular. Non son todos nada máis. Vale. Javier. Non, nada máis, simplemente reiterar o que dixemos. É certo que hoxe costa máis manter que recoller, efectivamente, iso é así. Se miramos os custos do que son os gastos de recollida e os que nos supón o gasto do vertido, efectivamente, estaremos falando seguramente dun 60-40. Entonces, pois, efectivamente, pois, nos parece unha gran iniciativa, unha boa iniciativa, por eso a apoiamos, e, bueno, pois, intentaremos, pois, cada vez máis reducir o que son, pois, o orgánico, porque realmente é o que pesa no que é o tema da factura. Por lo tanto, pois, nada máis. Vale, gracias. Pois procedemos, entendo que queda aprobado con unanimidade, porque non hai ningún voto contrario á propia moción. Pasamos ao quinto punto da orde do día, que é un evento de representante na Fundación Vila Balnearia de Pesieiro. Aquí o acordo que hai entre os grupos é que sería rotatorio un dos membros que integran o propio padroado por unha consecuencia que ven de antaño, que é que nos estatutos pois había 3 grupos recollidos, como sabedes todos. É a posibilidade de que cada máis ou menos ano e medio, máis menos, pois cada un de vós pois estuvera, cada un dos 3 grupos que teñen un representante. Por lo tanto, ahora, ainda que tomou posesión outro día, Xacob, pois le tocaría neste caso tomala ao representante de Ribeiro Común. Este é o punto do orde do día. Eu entendo que non procede debate, ou se queredes debate non hai ningún problema, ou senón, pois entendemos que damos conta do propio nomamento, que despois ratificaremos na propia serie ou na propia padroada. Había unha cuestión, máis que nada para que conste en acta, é dicir, eu tomo posesión, creo que fai 15 días, tomase posesión do cargo tarde porque non se convocou antes, eu xa son concelleiro deste concello desde fai casi ano e medio, e tomas esta decisión porque hai un acordo previo entre os grupos para tomala, pero a realidade é que non se pudo levar traballo a ese organismo porque non se tivo convocado antes e, vamos, para nós é un erro por parte do presidente da propia fundación, que neste caso é o alcalde, e gustaríanos que nese sentido que constara en acta. Digo un erro de non ter convocado antes porque podemos ter avanzado moito no traballo que se pode desenvolver. Algún grupo queres intervir? Porque así seguimos o... Non. Brais? Eu moi brevemente suscribo o que acaba de decir o portavoz Jacob e, máis que nada, comunicar que o noso grupo vai a propoñer na próxima xuntanza do padroado da Fundación Vila Balnearia de Pesieiro, vai a propoñer unha modificación destes estatutos que sexa análogo ao que existe na Fundación Asilo nos Ánxeles de Ribadavia, para que todos os grupos teñan representación na mesma, porque entendemos que os propios estatutos e as fundacións hai que adaptalos ás realidades políticas e ás realidades que fixo a veciñanza xusto fai 2 anos, e, por lo tanto, creo que iso é de xustiza. Por suposto, non pode levar a caído un aumento da representación, digamos, deste pleno, sin que se compense tamén análogamente a representación da asociación de veciños. Por lo tanto, o noso grupo se tamén o ter en conta para respetar os estatutos da propia fundación e se manteña 50-50 de representantes tanto da asociación de veciños como do pleno da Corporación de Ribadavia,
e según estatutos, ademais, no caso de desempate, co voto potestativo do presidente alcalde. Sin máis, moitas gracias. Ben, na verdade que nos coincidimos un pouco ese caso de sinalar. Se reclamaron reunións deste órgano en numerosas ocasións durante o último ano e medio. A última reunión fora, se mal non lembro, en decembro de 2015. E, bueno, pois, evidentemente, non se tivo a ben convocalas. Eso, dende logo, non é a responsabilidade de quen é, e, por tanto, nós temos claro que isto tiña que haber sido o proxecto. De todos modos, evidentemente, neste caso que estamos ratificando un acordo plenario, que é o acordo de nomeamento de novos membros, nos parece interesante a proposta de Ribeiro en Común, e estudiaremosla cando chegue o momento de debatir sobre ese particular. Evidentemente, para ratificar o acordo tomado previamente, vamos a favor. Moi ben. Por aclarar, eu non intervise, dixen que era unha cuestión, pero bueno, como Javier non está representado, como yo tiña que estar tamén como grupo, xa que nos poñemos a ser tan así, pues, como grupo político tamén teríamos dereito, aparte de que fora alcalde. Entendo, non? É o que dixo, non? Non, por eso. Non se deu por aludido que non vou por vos. Vou por outros caminos. Entón, eu creo que a generosidade nese sentido foi máxima cando se fixo o tema dos estatutos, ou, perdón, de tomar posesión, se dixo, e eu recordo perfectamente que foi así, que cambiar os estatutos implicaría moitísimo tempo e que era un tema complicado para poñerlo a andar. E, por lo tanto, a realidade que había salido non tiña que ser ningún impedimento para que todos os grupos estén representados, aínda que non teñan nada. Outra cousa distinta é que os modifiquemos para que eso cambie, pero tamén ten que mudar a representación dos vecinos, como decía Brais, ou incluso a representación que temos nós como goberno. Por lo tanto, as variacións nese sentido non é importante, desde o meu punto de vista. O importante é, primeiro, o BNG estaba representando ata que vostede tomou posesión, e despois, se non se celebraron, foron por outras cuestións. De todos os xeitos, digo que eso non é ningún problema porque nós entendemos que o BNG vai seguir asistindo porque non hai ningún problema para que asista. E como sabe o representante de Ribeiro Común, outro día, que ele ademais o dixo en prensa, as propostas partiron de Ribeiro en Común. E as propostas que salían do balneario parece que eran propostas de Ribeiro Común. Por tanto, estar con voz, con voto, ou senón, se hai vontade, non hai ningún problema. Quero aclarar isto porque dá a sensación de que non participan vostedes no padroado. E non é así. E, polo menos, teñen tamén a ben decir a realidade da cuestión, que é esa, non? E, ademais, que se pone manifesto en cada declaración que se fala. Non o digo por nada, que a veces podemos dar a entender que non se deixa participar a grupos cando non é así. E despois, que é por un nivel, home, vostede estará de acordo, o representante do Partido Popular, claro, vostede o que ten que facer, porque nós se tiráramos tamén de estatutos, vostedes non podían ao mellor outro día haber tido representante, porque de vostede non é a primeira vez que non asiste ao padroado. É a primeira. Sí, no, eu creo que hai Solo se ve que guardé. Non podes mentir. Eu creo que foron tres contando que a primeira, creo recordar. Pero bueno, en todo caso, vostede non é a primeira vez que non asiste a eso, non asiste a outras moitas, como os concelleiros que estamos aquí. Somos sabedores, non é unha novedade. Por lo tanto, vostede que está outro día, a semana anterior, reivindicando ao alcalde que convoque urxentemente o padroado, vostede despois non asiste. Entón, home, que lle bote a culpa ao alcalde, bueno, é un pouco chamativo, como outras cousas que habitualmente fan, pero os vecinos tamén toman. En todo caso, eu non teño problema ningún en cambiar o que dixemos, porque xa dixen que é unha consecuencia do acordo que tomamos, porque aquí parece que os acordos, tanto do padroado como do asilo, como de outra cousa, non sirven para nada. Digo que se tomaron ao principio, ese foi así. Outra cousa que podamos entrar a debatir. Eu sigo mantendo a mesma posición que dixen outro día, que é que
neste mes seguinte vamos a facer unha reunión, vamos a tratar o importante. Creo que o importante é o que temos que abordar do futuro do Presgueiro, só dixo outro día, non é outra cousa. Por tanto, eu creo que o obxecto desta cuestión é tomarnos en conta ese nomeamento e a partir de aí, pois, darle camino a todos os grupos que non hai ningún problema. Xa dixemos e vamos seguir mantendo. Unha cuestión por alusións. Eu creo que outro día na propia fundación se fixeron propostas dentro do grupo do BNG que o Ribeiro Común entendeu positivas e apoiou tanto no propio sitio como na prensa. De feito, foi unha decisión conxunta mandar esa nota de prensa porque entendíamos que era a mesma liña. Eu sí que discrepo con vostede que o BNG estivo representado porque a toma de posesión de Anxo Collarte foi en decembro de 2015 e en decembro de 2015 Anxo Collarte deixa este escándalo no que estou sentado, por lo cual representado daquela maneira, porque eu non tomei posesión hasta fai 15 días, con lo cual, ainda que non se reuniu, obviamente, que é o que critico, non ter representatividade ou non ter capacidade de falar nesa reunión. O que estou criticando é que non se tivera reunido, que son cuestións distintas. Digo, para que vostede non diga que estamos criticando que os grupos non participamos. Si participamos, e de feito, o outro día levamos bastantes propostas. E a parte deso, o problema é que non se tiveron convocados, pese a que desde os grupos da oposición se pediu en distintas ocasións. E digo nada, era para aclarar esta cuestión. Moi ben, pois queda aclarado. Damos conta do nomeamento, señor secretario, pasamos ao segundo. Xa digo, terá que ser ratificado, evidentemente, por os grupos ou por os membros do propio Parlamento. Sí. Pasamos ao sexto punto do orden do día, que é proposta de aprobación inicial da ordenanza reguladora da área de autocaravanas. A mesma dinámica, leemos os acordos e despois vamos ao día. Aprobar inicialmente a ordenanza municipal reguladora do Parlamento da área de autocaravanas nos termos que fixo no expediente. Someter esta ordenanza a información pública a audiencias interesados con publicación no boletín oficial da provincia e tabuleiro de antes do Concello polo prazo de 30 días para que podan presentar reclamacións ou suxestións que serán resoltas polo primeiro da corporación. De non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado prazo, considerarse aprobada definitivamente sen necesidade de causa expresa polo primeiro. Así mesmo estará a disposición dos interesados nas electrónicas de Concello. Facultar ao alcalde para suscribir e asignar a documentación relacionada con este. Gracias. Neste caso, vamos a ver, aclarar con respecto ao segundo grupo esa incorporación que a maiores se puxo con respecto ao tema das comisións, que era por o tema de limitación, o tema de fora da zona de que era as autocaravanas. É dicir, porque a ordenanza que levamos sobre a comisión solo regulábamos o que era o tema da propia zona ali, como está no campo da feira. Entón, se lle incorporou un párrafo para tamén excluir fora desa zona o tempo, a regular o tempo para que se había algún problema teñamos o que é dentro da ordenanza do réxime sancionador, porque senón non podíamos incluir. Entón, unha vez lendo e repasándoa, sobre todo, coa policía local, nos dimos conta que só estábamos regulando isto e hai algúns puntos, como pode ser o que acabamos de falar agora do Presigueiro, que temos unha pequena problemática que non quedaba amparada por ninguna reglamentación, entón incluímos por ese motivo. Creo que se nos casou, non? Pasouse unha copia desto. Bueno, con respecto á ordenanza tal, xa falamos, simplemente é un réxime para que poidan permanecer e funcionar con orde por dentro do que é ali o recinto, propónse dentro da propia ordenanza un réxime sancionador e nada máis, simplemente son temas xurídicos e técnicos para poder levar a cabo o bo funcionamento que a propia área e a maiores, iso que acabamos de falar. Por outra parte, nada máis, dicir que no pleno pasado se puxo aquí unha ordenanza para regular eso, efectivamente estamos pensando se se aprobou e se se trae aquí para someter a votación. Nada máis. Moi ben. Xa pouco hai que decir. A ordenanza tal que xurídicamente está ben documentada, votaremos que todo. Moi ben, gracias. Moi ben, en común, non? Sí, moitas gracias.
Ben, como ben dio o portavoz do Goberno, a nos chegounos, despois de lela parecenos unha ordenanza de pura lógica, imaginamos ou intuimos que está cotexada, comprobada pola Asociación de Autocaravanistas, porque se semella a outras ordenanzas tipo que poida haber en moitos municipios que se dispoñen de este tipo de parques. Si pediría para o futuro certa flexibilidade a hora do que se suele dicir ensaio-erro, no sentido de que a priori parece unha boa norma e nos desde logo vamos a votar a favor, pero quizás na experiencia e na práctica é onde se detectan posibles eivas e posibles correccións que eu agardo exista esa flexibilidade para abordar e enriquecer esta ordenanza. E por último, de novo, e xa que estamos en sesión plenaria, este grupo que é o propoñente e o autor da moción deste aparcadero de autocaravanas, de novo dar as grazas ao Goberno por executar, por orzamentalo e por, dadas as circunstancias e en comparación con outras mocións que non se levan a cabo desde o noso punto de vista con tampouco moita dificultade para a súa execución, neste caso sí se fixo e polo menos o noso grupo quere agradecer. Entendemos que é un bo proxecto e o tempo o demostrar. Moitas gracias. Pola nosa parte, eu creo que é unha cuestión que non é necesaria, que igual se nos escapou no momento que plantexamos a execución, non nos demos conta desta realidade e como ben di Brais, tamén unha ordenanza que veremos o seu funcionamento unha vez que entre en uso diario o propio aparcamento de autocaravanas e que iremos tamén vendo se ten deficiencias ou se temos capacidade de mellorar. A priori é unha ordenanza con sentido e propia, digamos, ad hoc para o que é, o voto vai ser favorable. Moi ben, gracias. Partido Popular. Ben, a verdade é que nós xa no pleno pasado presentamos unha moción solicitando a elaboración desta ordenanza que en un plazo máximo dun mes, xa coa idea de traer a aprobación neste pleno, así foi, nos congratulámonos por eso. A ordenanza, como se dicía, é unha ordenanza que responde ao mesmo patrón de ordenanzas de áreas de similares características. Simplemente hai unha cuestión que detectamos que nos creemos que debe ser un erro no artigo 8 de infraccións e sancións. Punto primeiro, dice textualmente considerarase infracción leve o estacionamento de autocaravanas contraveniendo o segundo punto dos expostos no artigo 5 e nos creemos que aquí o que se quería decir era algún dos puntos expostos no artigo 5, non un segundo punto é un erro que detectamos e que queríamos poñer enriba da mesa porque entendemos que hai que corrixir porque pode levar a engaños. Dito isto, pois nada máis. Efectivamente, a aclaración é correcta. Sí, no, bueno, é un error que vimos e por eso. Sí, efectivamente, sí, a aclaración é correcta. Como ben dixo Brais, pois será unha ordenanza flexible e que efectivamente si vamos vendo circunstancias que poidamos enriquecer a propia ordenanza ou incluso que nos limiten a tomar diferentes medidas sobre ela xa que non está aquí regulada, efectivamente que non nos costará nada volvela a traer e aprovala aquí no pleno. E a verdad que foi un acordo, un compromiso do goberno xunto co grupo del, pois igual que outro grupo ou igual que outros compromisos que están levando a cabo para aprobar os orzamentos municipais, pois nós desde o primeiro momento que se nos puxo encima da mesa entendemos que era unha medida moi positiva cara á idea que ten Ribadavia do que é o seu concello e da súa vida cultural e das súas actividades culturales, xa que isto ven a enriquecer o que é a actividade, incluso a economía. Probablemente que hoxe a mañán falando co presidente desta organización están confirmadas 145 personas para a cena do sábado
noite e 75 pois autocaravanistas, que seguramente que se poida incrementar daqui ao sábado, incluso o viernes, que poida ter a chegada, xa que están reservados os espacios na Veronza, os espacios aquí na calle por o cementerio e incluso pois a propia área. Por lo tanto, estamos convencidos e desexamos que esta área que para o sábado vamos pois inaugurar, pois lle dé a frutos pois o que é a vila de Ribadavia, porque nese sentido e con esa intencionalidade pois así se fixo. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Entendo que queda aprobada por unanimidade tamén. E pasamos ao sétimo punto do orden do día, que é a proposta do Grupo Municipal Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia proíba o uso de herbicidas nas vías públicas no termo municipal. Señor secretario de los acordos, pasamos despois ao debate. A Comisión Informativa de Servicios Municipais Medio Rural de Deportes, na súa sesión ordinaria de data 18 de maio de 2017, adoptou o seguinte dictamen. Primeiro, que o Concello de Ribadavia comprométese a evitar o uso de herbicidas para a limpeza das estradas do mesmo e a súa sustitución por métodos de rozado mecánico e ademais de 6 novos crean máis posto de traballo. Recoller este acordo nas ordenanzas municipais de Ribadavia a fin de proceder ao seu cumprimento. Trasladar o acordo do Concello de Ribadavia sobre a prohibición de herbicidas na limpeza de vías públicas a todas as entidades responsables do lanzamento dos produtos tóxicos, como a Xunta de Galicia, Deputación de Ourense, a DIF e Subdelegación do Goberno de Ourense, advertíndoche de que o Concello de Ribadavia é contrario á utilización de herbicidas como método de desbroce dos freitos dos vías de comunicación que transcorren por o concello. Sometes a autoacción ordinaria proposta, obtendo o seguinte resultado: votos a prol, 2 denegados, e a agrupación de electores de Ribeiro Común resérvase para plenos menos con PSOE, PP e compromiso por Galicia, partidos transparentes, por maioría fica determinada favorable. Manuel, perdón, Brais. Moitas gracias. Ben, esta é unha moción moi breve e moi concreta, fundamentalmente porque xa o ano pasado na zona de Ventosela e algunha máis deste concello apareceron cartéis e letreiros da Deputación, esta era a administración que face o anuncio de que se iban facer procedimento de limpeza en estradas da súa titularidade tamén da zona usando glifosato. Esta cuestión, basicamente, o que pide deita preocupación na utilización destes produtos, xa que, entre outros, a Unión Europea está estudando a súa ilegalización e, ademais, a OMS, como es ben a Agencia Internacional de Investigación para o Cancro, que depende da OMS, afirmou que probablemente é cancerígeno para os humanos, introducindo entre os produtos, introduxo a este glifosato entre os produtos e accións de risco 2, que son denominados probablemente cancerígenos. Nese sentido, entendemos que, análogo ao argumento que esgrimíamos co compostaxe desde as administracións, entendemos que as administracións tamén teñen que dar exemplo e, neste sentido, o Concello de Ribadavia propoñemos se declare tamén menos que está contraria á utilización deste tipo de herbicidas e o traslade ás administracións competentes nas vías que transcorren por o noso municipio, como pode ser a Xunta, a Deputación, a DIF e os diferentes ministerios agrupados na subdelegación do Goberno. Recentemente, tamén en algún concello da comarca do Ribeiro e na comarca do Carballiño, volveron a aparecer estes cartéis da Deputación Provincial, tamén algún da Xunta de Galicia, polo tanto, a nos preocupanos e pedimos, justamente na época na que estamos, na que se están limpando as vías de comunicación, se someta a aprobación deste pleno, polo tanto, pedimos o apoio para o mesmo. Sin máis, moitas gracias. Muy ben. Manuel. Sí, bueno, en principio o noso grupo vai a votar a favor, os pedidos da moción está claro, incluso se podría ir máis alá, pero bueno, non vamos a entrar en matices, igual había que prohibir todo tipo de herbicidas que nos poden afectar non só nas cunetas, sino no consumo derivado de todo o que tenemos. Pero bueno, en principio parece nos ben o espírito da moción e vamos a votar.
Xacode, Renega. O certo é que a OMS sí que afirma radicalmente que tanto o Roundup como o glifosato son axentes canceríxenos, mas teño que corrixir a Brais. Desgraciadamente, a Unión Europea nos está plantexando se darlle a concesión. Realmente, o que está vai na liña de otorgarlle a concesión de permiso para a súa venta un ano máis, cando menos, non? Desgraciadamente, ainda que a OMS recomenda non facelo, a Unión Europea está pensando en otorgarlle ese permiso. Nos non podemos estar máis de acordo con esta moción. Consideramos que non se debe aplicar este tipo de axentes cando está claro que son canceríxenos. Creo que aí atrás a propia DIF solicitou permiso ao Concello de Ribadavia, ou cando menos eso líamos nun acta da Comisión de Goberno, para poder fumigar con determinado produto a vía no seu tramo por o noso Concello. Descoñezo cal era o produto que aplicou, pero que sí que temos que estar atentos a este tipo de permisos, que é o que nos están solicitando e que é o que van a botarnos na nosa contorna. Máis que nada porque a realidade é que vivimos nunha comarca que ten unha incidencia de cancro bastante alta, e todo aquilo que podamos evitar para evitar esa problemática vai ser boa. Así que, bueno, o voto vai ser favorable. Gracias. Por justificar. Ben, nos vamos a votar tamén a favor da iniciativa. Nos parece unha iniciativa positiva. Evidentemente estamos de acordo co espírito que se manifesta de reducción de utilización destes produtos no termo municipal de Ribadavia. En ese sentido, pois vamos a votar a favor, sin tampouco necesitemos. Entendemos que haya que entrar en demasiado debate na cuestión. Mais nada. Javier. Ben, efectivamente, nós vamos a votar a prol. Decir que o Concello de Ribadavia xa non está utilizando glifosato ningún outro tipo de herbicida nas nosas estradas. Bueno, pois, outra cousa, pois, que utilicen diferentes administracións. É verdad que, para que non reconocelo, é moi cómodo, porque se evita, pois, durante moito tempo volver actuar sobre esa zona. Pero é certo que os problemas están aí, as consecuencias tamén están aí, polo tanto, nós xa levamos tempo non utilizando, e, bueno, pois, vamos a votar a favor da moción. Moi ben, gracias. Quedes un segundo turno? Non. Entendo que tamén queda aprobada por unha unanimidade. Pasamos ao punto número 8, que é a proposta do Grupo Municipal da Comunidade en Común para que o Concello de Ribadavia faga cumprir a ordenanza especial reguladora da limpeza de terrenos e soares e medidas preventivas contra incendios forestais. Que lea os acordos que nos A Comisión Informativa de Servicios Municipais de Medio Rural, na súa sesión ordinaria data da 40 de maio de 2017, adoptou o seguinte documento. Muy bien, gracias. Que o Concello de Ribadavia cumpra e a través de súa alcalde de Concellería Delegada faga cumprir e leve a cabo a ordenanza especial reguladora da limpeza de terrenos e soares e medidas preventivas contra incendios forestais. Tras ver as intervencións dos presentes, sometes a votación ordinaria a proposta presentada por termos 60 dos votos. Votos a prol 2, BNG, que manifiesta que fará unha engádega e a agrupación de rectores de Rebeiro reservanse para plenos membros do PSOE, PP e Compromiso por Galicia con Centro Español. Por maioría fica encaminada favorablemente. Muchas gracias. Manuel. No. Perdón, Blas. Gracias. É a costume de... Antes de pasar a exposición de motivos, o grupo do BNG ten unha emenda a engádega que quería consultar co secretario como procedemos. Entendo que ela propón a lei, este grupo a acepta, o cal incorporaríase a propia moción, habría que votar entre luego. Leo. Bueno, un pouco a recomendación de presentar a emenda é que coincidíamos plenamente con manifestado
na propia moción de Ribeirão Común, pero víamos necesario que para cumplir a propia moción era necesario facer igual dúas modificacións da propia ordenanza que se fai referencia. Descoñecemos a legalidade do plantexado, por eso a necesidade, igual, desculpade por non telo enviado antes á Secretaría para o seu análise, pero non tiña disponibilidade de tempo, e paso á lectura. Proceder a engadir no artigo 10 do capítulo 2 un cuarto punto que rece o seguinte: do Concello verás obrigado a executar a través dos medios públicos da orde efectuada e de cumprirse o prazo polo que o obrigado debe aboar os custes da mesma ou este non sexa aboado ou non se dispoña de enderezo onde trasladar a orde, publicarase a mesma a través do bando municipal os xornais. Transcorrido o prazo de 3 meses hábiles, o obrigado non terse presentado nas dependencias municipais ou aboar a sanción que se lle corresponde, o solar pasará ao usufruto do Concello con fins dotacionais por prazo de 2 anos. Proceder a engadir un artigo 26 no capítulo 5 que veña... Non, pero é o punto 2. Vamos a ver. Primeiro, por procedimento, e non é con ningún ánimo de nada. En primeiro lugar, cando se presenta unha emenda, ten que presentar o grupo proponente, non o grupo que está, e non hai ningún problema. En todo caso, tamén o alcalde pedirá ao secretario que informe técnico. O digo porque outras veces decimos que o alcalde non fai o que ten que facer e tamén está aquí para... Digo por proceder ben. E despois, noutro sentido, non cabe que modifiquemos a ordenanza, porque entón a moción sería unha modificación da ordenanza. Entón, non podemos modificar a ordenanza se o que estamos pedindo é que se cumpra a propia ordenanza. Vale? Entón, creo que non cabe xa máis debate porque non ten sentido. Sí, bueno, pois retirarase a emenda e presentarase Outra cosa unha que se moción neste sentido. presente unha moción para que se cambie. Vale. Ben, Brais, empezar. Sí, moitas grazas. Ben, eu, de todas formas, sin agora abrir debate en torno á emenda do BNG, entendo que unha declaración, evidentemente, non ten categoría de modificación desta ordenanza, pero sí tería o valor de declaración de que hai que modificar esta ordenanza. Eso sí, sería legal desde o noso punto de vista. Pero entendo que non hai debate e este grupo non quere abrir debate en torno á emenda de outro grupo. Simplemente nos afirmábamos que a asumíamos por estar de acordo. Ben, vou a unha breve exposición de motivos porque esta tamén é unha moción creo que bastante concreta e polo tanto pouco debate debería generar. En primeiro lugar, traes esta moción aquí fundamentalmente pola época do ano na que estamos. En segundo lugar, traes esta moción aquí porque desde o noso punto de vista o goberno municipal moitas veces non está cometendo ou aplicando todo o potencial desta normativa. Para nós esta normativa é boa, no sentido orgánico da norma, pero o que lle falta é execución. Nese sentido, a propia norma dice que ten mecanismos, este goberno ten mecanismos para trasladarle aos particulares propietarios, insisto, de solares e terreos e de edificacións. Aquí esta moción, por menos, non quere abordar a cuestión de terreos agrícolas, monte, etc. Entendemos que esa sería unha cuestión moito máis ambiciosa e sí sobre vivendas, normalmente vivendas abandonadas, solares, o que se suele decir solares e terreos céntricos ou alrededor de vivendas habitadas. Nese sentido, sí nos preocupa porque moitas veces, e este grupo ten constancia, moita veciñanza se achega a decir que olles que ten unha casa abandonada ao lado, que ten un solar que lle chegan as silvas á casa ou ten incluso unha edificación abandonada que lle chega árbores ás xanelas. Poñemos dous exemplos moi concretos. No casco histórico hai algunhas zonas, entendemos que hai unha justamente de arboleda que debería, nun solar, nunha antigua casa, que debería executarse, e hai outra incluso ao lado dos colexios públicos, no Río Ribeiro. As dúas entendemos que demasiado próximos a vivendas.
Nese sentido, a este grupo non lle consta que o grupo municipal exercera iniciara ese expediente e, polo tanto, debería, cando menos, iniciarlo. Hai outros moitos casos. Desde logo, sin entrar no concreto, basta darse unha volta polo municipio, basta darse unha volta incluso por rúas céntricas da vila de Ribadavia para comprobar que o que está dicindo o Río en Común é real. Tamén quere dicir o noso grupo o seguinte, e facer un recoñecemento do bo traballo que fai o persoal municipal en Desbroces, hai que decirlo, desde o noso punto de vista é un traballo descomunal porque aborda unha carga de traballo bastante grande para o nivel de plantilla que somos. Nese sentido, o noso grupo ten claro a solución. Na época esta do ano, justamente, cando máis acumula este traballo, o goberno municipal debería, cando menos, atopar recursos e ser capaz de aumentar o persoal para estas labores, porque entendemos que é a época do ano fundamental cando a mí non me valen excusas de outro tipo. Esta é a responsabilidade única e exclusivamente do goberno municipal. E hai capacidade para contratar en outras cuestións, tamén debería haberlo para contratar en estas. Ben, eu, como dixen, vou a ser moi breve e vexo que o alcalde ten moitas ganas de intervir, co cal eu insisto, pido o apoio dos grupos a esta moción e, fundamentalmente, que o potencial desta norma se leva a cabo no seu potencial maior, que para nós dista moito da realidade. Sin máis, moitas gracias. Vistas as súas capacidades ahora de clarividencia, porque eu non vou intervir, pois damos de paso ao seguinte, porque eu non logo vostede fai afirmaciones que non corresponden á realidade. Que non vou incidir. Deixara respetados toda a palabra dos intervintes, non fixera ruido, non fixera risas, nin gestos, nin falara continuamente por do lado, quizás eu interpretaría outra cuestión da súa vontade. Eu interpreto o que vexo, evidentemente. Vostede interpreta o que ve, o que vostede ve. Vostede sempre ten unha visión para uns e para calificativos. Non, calificativos entrou. Non sei que. É habitual. O seguinte, Sí, bueno, o noso grupo en principio vai votar por abstención porque entendemos que é unha ordenanza igual que outros sistemas de concello e que ten que cumplirse dentro dos recursos que temos, que son os que son. Entendemos que igual que a ordenanza ten que cumplir, como se cumplen as tasas, el tráfico, etc. Non lleves o maior trascendencia. Todos sabemos que os traballadores fan un traballo inmenso, pero os recursos son os que son. Moitas veces as notificacións non chegarán igual aos propietarios. Algúns pasarán do tema igual que pasan outras cuestións. Imagino que agora, por exemplo, que puso o compañero aquí de Ribeiro en Común, do solar que hai en Olodo e en Sor Ribeiro, tal, que o ano pasado ainda a brigada de incendios limpiou o solar completamente. O ano pasado. E ainda non lle debe ter, imagino que non estará con esa brigada. O sea, Hace 2 años. Vale. Allí a los árboles caen. Hace 2 años. Mira os contenidos. Estou falando eu, si non... Entonces, como digo, é unha ordenanza que hai que cumplir, igual que se cumplen as ordenanzas deste concello. Entonces, bueno, o noso grupo vai votar pela abstención, nada máis. Sacou. A ver, o BNG, como xa manifestamos antes, está de acordo coa necesidade de facer cumprimento a esta ordenanza. Eu creo que é unha necesidade, pero, bueno, como estaba tentando argumentar coas enmendas, considero que a propia ordenanza lle faltan flecos que facilitarían de algún xeito a capacidade para cumplila, porque eu creo que o BNG é un grupo con capacidade de goberno, entendemos ben como funciona a administración local e sabemos que dar cumprimento a esta ordenanza é complicado moitas das veces porque se descoñecen os titulares das
dos terreos, estes non están localizados, pese a que teñamos o seu nome e apelido no Concello. Por eso a emenda que plantexábamos que iba nesa liña de buscar mecanismos que nos deran capacidade de recuperar a inversión que o Concello fai a hora de ter que executar esta ordenanza, que sería a limpeza directa do propio soar, en virtude de evitar incendios e evitar cuestións insalubres. Xa manifestei que descoñezo a capacidade legal do plantexado, fareino a través dunha moción, porque sigo pensando que esta propia ordenanza necesita esas modificacións para poder exercela como nos gustaría, e porque tamén en moitos dos casos, se artellamos medidas de fiscalidade con respecto aos soares que están dentro do casco urbano, teríamos capacidade tamén de ampliar a dotación de aparcadoiros de Ribadavia, e nese sentido podemos xogar tamén con este tipo de cuestións para poder, digamos, cumplir as dúas cuestións, non? E digo que sempre se pode estudar mecanismos neste sentido que se teñen aplicado tamén noutros concellos, tanto por parte do meu grupo como o propio grupo de goberno neste caso, e creo que sería interesante. Como xa dixe, vou votar favorablemente a moción, porque sí que considero, coñecendo a situación do propio Concello, que é necesario dar cumprimento a esta ordenanza, pero entendo que en moitos casos ten a súa complexidade. Por iso quería enriquecelo. Xa dixemos que nese sentido nos parece esa aportación sí que a aportación que hai. Para nós o resto, pois xa explicar ao meu compañero, cumprir a ordenanza que se existe, xa intentamos. Despois como se pode acabar. Ben, pois nos vamos a votar a favor da proposta. Eu creo que xa está todo dito, é unha cuestión habitualmente chegar esta época do ano, é unha cuestión que solíamos facer en robos e preguntas, pois rogar o acondicionamento de determinados solares, ora para en forma de moción o cumprimento, exigir o cumprimento da ordenanza. Nos dentro estamos absolutamente de acordo, por lo tanto vamos a votar a favor, nada máis. Javier. Ben, vamos a ver, aquí hai diferentes plantexamentos por diferentes grupos, máis ou menos todos son positivos, non? Vamos a ver, o que plantexa o Renega, pois é unha boa iniciativa. Está claro que podemos retomar para outras comisións, tratar unha modificación na ordenanza pois máis profunda e, sobre todo, recollendo pois o que se planteaba aquí e que se intentaba meter como dádiva pois a propia moción, incluso ao mellor retocada para que realmente pois o réxime sancionador pois sea incluso máis gravoso do que é realmente. Despois, o que se planteaba tamén polo propio autor Brais da propia moción, tamén hai aspectos cos cales estamos de acordo, pero vamos a ver, nós, dentro das nosas posibilidades, xa estamos facendo cumplir o que é a propia ordenanza. Outra cousa é que non estamos de acordo totalmente en aumentar os recursos humanos para esta época do ano, sabemos que necesitamos máis. Ese é un tema que, igual que no seu día se sacou ca necesidade de aumentar a plantilla da Brigada de Obras, pois esta é outra necesidade que temos que consultar se realmente a podemos plasmar nos orzamentos do ano que ven debido á Lei de Estabilidade Orzamentaria que nos ten o Goberno Central pois a toda a administración local. Por lo tanto, aquí hai conceptos dos cales estamos de acordo, o Concello está traballando, de feito o solar que usted apuntou pois xa ten unha sanción en torno a 4.000 euros por esa actuación que se acaba aquí de poñer en riba da mesa, que é igual que fora o ano pasado que fora o anterior. É verdad que recursos públicos se utilizaron pois nunha propiedade privada que creo entender que está en máis dunha entidade bancaria. Por lo tanto, nós seguimos traballando, pero estamos de acordo que necesitamos máis eficacia. Por iso estaba dicindo que os plantexamentos que se poñían aquí encima da mesa por parte de todos os grupos, pois a verdade é que son necesarios e nós non obviamos a necesidade. Nós somos os primeiros que, sobre todo, sufrimos o que é as chamadas dos veciños e nós tamén nos vemos e estamos de acordo. Estamos de acordo en plasmar durante estes meses, 3, 4, 5 meses, en dotar de recursos humanos ese servicio
e para ser capaces de cumplir esas necesidades e, sobre todo, as máis gravosas. Eu iría máis alá. Eu iría enriquecer a moción en estar a Xunta de Galicia que a través da Consellería do Medio Rural grave todo o territorio, incluso non só os núcleos rurales, senón os núcleos productivos, porque temos un abandono totalmente desmesurado e aquí no Ribeiro cada vez vamos a máis. E moitas veces, como se dixo antes, nós estamos nunha comarca totalmente vitícola que o abandono supón aos produtores moitas veces un custo a maiores do que é manter a vida vegetal do que é a planta, debido a que eses tipos de terreos que quedan plantas vellas se produzun un foco de infección para a proliferación das esporas das enfermedades do propio viñedo. Por lo tanto, eu enriquecería tamén, e non a mellor sendo aquí, senón pois próximamente que traemos o pleno nesa línea. Porque é verdad que a Xunta de Galicia, baixo o punto de vista, fixo unha gran actuación de Santo Andrés de Campo Redondo, e se hoxe visitamos aquel territorio, a verdade é que a gran parte, un porcentaje moi elevado, está en abandono. Pois é por onde ten que empezar. Foron dinheiro de todos os galegos que se utilizou nunha infraestructura agraria baixo o punto de vista moi positiva e que tiñamos que intentar dinamizar en máis territorios, e o que temos que intentar é que cuidar. E só pasa un tema: gravar a xente que non cumple con eso. Eu sempre digo, porque triunfa Hacienda, porque malla no bolsillo. Pois eu penso que as iniciativas que se están ponendo aquí encima da mesa son todas positivas, só nos queda refundila noutra moción e traballar sobre ela. Nada máis. O noso voto, vamos a ver, vai ser a abstención, eu explico. Simplemente por decir que se faga cumplir. Nós estamos facendo cumplir. Se se pon que se siga cumplindo, non tendríamos ningún problema de votar esta moción, porque no seu contido estamos totalmente de acordo con iso. Queredes un segundo? Eu sí, moi breve. Moitas gracias. Ben, evidentemente o noso grupo e eu estou a favor do que diga o portavoz do goberno. Só que faltaba, non? E ademais creo que dá de cheo na diana no sentido de que este é un problema, eu creo que de todo o país, fundamentalmente da Galicia de interior, pero tamén na costa, e un problema estrutural que agora non creo que non vale a pena abordar. Eu dicía ao comezo da miña exposición que esta era fundamentalmente centrada en solares, no que se coñece como solares e fincas urbanas, non tanto nas agrícolas. E só facer un pequeno matiz o que escoite. Este grupo coñece a profundidade e o problema que está supoñendo a todos os concellos, non máis a outros, que a todos os concellos do Estado español, a lei de estabilidade. Fundamentalmente porque, entre outras cousas, é anticonstitucional e, sobre todo, é unha bala que dispara constantemente contra a autonomía local, consagrada, por certo, na Constitución Española de 1978. Pero o noso grupo tamén entende que neste concello no que casi, poderíase decir, se externalizan diferentes e moitísimos servicios e moitísimas funcións municipais, hasta tal punto que incluso se externaliza a limpeza de rúas no casco histórico, entendemos que se hai recursos para limpar o casco histórico cunha mangueira a presión, mangueira que entendo que este concello dispón, e tamén ten persoal para manexala, entendo que da mesma maneira e análogo se podría facer o mesmo con este tipo de desbroces. E digo porque desde o noso punto de vista este é un problema nesta época do ano, e moitos veciños e veciñas o reclaman con grande preocupación. Nese sentido, este é o obxecto da nosa moción, que o Concello ten unha normativa que incluso pode executar procedimento recadatorio unha vez entre na finca para desbrozada, e aquí está o exemplo. Eu coñezo, son coñecedor, de feito creo que visitei con vostede e pasamos por ali e o recordamos, a limpeza xusto da finca esta de propiedade dunha entidade bancaria ao lado dos colexios do instituto. Claro que o recordo. Non sei se foi o ano pasado ou fai dous. É intranscendente. A realidade é que sí se fixo.
E, polo tanto, isto o que quere decir esta moción, se se fixo nesa época e nese solar, desde o noso punto de vista, debería ser máis diligente este Concello para executar neste período 2017. E, sin máis, moitas gracias aos grupos que van a apoiar e agradecer tamén que non se votar en contra desta moción. Moitas gracias. Ben, que hai un segundo turno. Non, procedemos a votación. Votos a favor. Votos en contra, resisten, abstencións. Nos pasamos ao punto número 9, que é mocións, rogos e preguntas que se formulen regulamentariamente. Entendo que non hai ninguna moción, a mí non me consta que non hai... Perdón? Tedes unha voz. Sí, perdón, vamos a... Pero iba a decir, claro, iba a decir que non hai ninguna moción dos outros grupos e que hai unha moción do grupo de goberno, porque xa sabemos que todos somos aquí moi inteligentes. Disculpa, Pero bueno, é que a verdade que chega un momento que é un pouco molesto, tamén a mí me molesta. Non o tome como beligerante. Xa sei, obvio, porque se fora outro sería o que reiría, o que se burlaría dos grupos, e non sei que. Non o digo de gusto, pero bueno. Iba a decir eso, precisamente, que non coñece ninguna outra moción que se presentara, e, por lo tanto, que hai unha moción presentada hoxe que hai un grupo de goberno, e que é que íbamos a tocar. Evidentemente a coñezo porque somos nós que a presentamos, hasta aí chegamos, hasta aí. Entón, o primeiro que vamos a debatir, o que entendo que procede a pelos acordos, é a propia urxencia da propia moción, e acordar a propia urxencia, que para eso a propia urxencia, con respecto ao tema das comisións, é que, bueno, pois nos enteramos que na propia, é dicir, desde que se efectuaron as comisións ao día de hoxe, nos enteramos que na propia Diputación Provincial pois vai haber un plan de infraestructuras de 500.000 euros, máis 500.000 euros pois da Xunta de Galicia, é dicir, un total de 1 millón de euros para infraestructuras deportivas na provincia de Ourense. Nos, a verdade é que despois dos informes que levamos tido, e incluso o propio informe de reclamación patrimonial foi feito por o propio secretario da Diputación Provincial, pois entonces eu creo que esta é unha moción que ven como anillo ao dedo para instar a Diputación pois, que leve a cabo pois, dentro desa partida orçamentaria que se vai aprobar na propia Diputación pois, cara ao Concello de Ribadavia. Xa que somos conocedores que se están invertindo en infraestructuras deportivas na propia comarca do Ribeiro, que todos sabemos que tarde ou cedo vai ter unha fecha de caducidade pois pronta debido á demografía da propia población e dos usuarios das mesmas. Por lo tanto, eu creo que invertir na capitalidade comarcal penso que é garantía de futuro e non realmente pois, facer, como no seu día se dicía, facer pabellóns en todos os sitios. Por lo tanto, eu creo que é un problema que temos aquí, eu penso que a Diputación se debe implicar. Por lo tanto, esa é o que vai justificar a urxencia da moción. Moi ben. Votamos a urxencia entón da moción. Se alguén quer intervir no tema de urxencia, non hai ningún problema. Moi breve. Sabemos, ou polo menos recordar que si hai un acordo implícito, polo menos o noso grupo así o entendeu nos 2 anos de legislatura, de que todas as urxencias se votan a favor, non? Nos desconocemos os plazos que acaba de esgrimir o portavoz do goberno, desconocemos o plan da Diputación no que cando se vende de presentar e de ter noticia. Nós evidentemente non vamos a votar en contra desta urxencia, o que sí manifestar cando menos a nosa sorpresa porque a recibimos osas 2 da tarde, non? É dicir, a veces nin tan siquiera houve tempo para revisar o expediente en condicións e valorar o que o noso grupo entende é unha cuestión de calado incluso para a legislatura, non só neste exercicio 2017, sino que isto retomase con anterioridade. Nese sentido, manifestar que
non vamos a votar en contra, vamos a absternos, pero gustaríamos despois indagar máis na cuestión da propia moción. Ben, votos a prova de ausencia. Abstencións. Comezamos co debate neste caso. O propio portador do Grupo Socialista neste caso. Vamos a ver. Prácticamente o tema xa se deriva aquí. Nos, baixo a túa pregunta, Brais, non somos conocedores da celeridade ou tamén do proceso. Por lo tanto, é o que ia preguntar ao alcalde, mañá é pleno na Diputación, por lo tanto, a ausencia ben dado que concatenar pois, a aprobación da moción aquí e levar pois, ao propio pleno da propia Diputación. Cando se tuvo coñecemento Pois, deste plan, é o que quería decir. Penso que, bueno, que yo explico ao alcalde que como é diputado, o mellor, seguramente ten máis datos que a mí, pero nestes días, cando fomos á comisión, como expliquei, na exposición de motivos, non tiñamos conocemento pois, deste programa. O mellor se existía, pero nós, desde logo, que non tiñamos coñecemento. Nos, a verdade, é que xa é unha, bueno, pois, non é só o que diga eu, Ricardo tamén está aquí insistindo cada pouco pois que temos que dar unha solución. Previsores deso, ustedes saben perfectamente, creo que todos os grupos desta corporación teñen un informe de responsabilidade patrimonial donde a nós nos implicaba pois, pagar en torno a 30.000 euros nesa terceira parte que escribe pois, o propio secretario. Nos previsores delo, no capítulo 6 dos presupostos deste ano 17, así o contemplábamos para que non tuvera ningún tipo de excusa para que o Concello de Ribadavia non fora quen non tuvera capacidade de cofinanciar pois, o que fora ese proxecto. A parte que aí se dice nese informe, pois nós a cumplimos hoxe por hoxe pois, a rajatabla. Simplemente hai que poñer de acordo pois, as outras dúas administracións. En vista deste proxecto, pois nós entendemos que xa leva demora suficiente, máis que suficiente, diría eu, para que Ribadavia pois, se poña unha vez por riba e encima da mesa pois, ese proxecto. Por lo tanto, eu penso que a intencionalidade pois, existe desde o minuto cero con respecto a ese proxecto, que é unha necesidade que, como dixen antes na exposición de motivos, eu creo que a administración tanto provincial como neste caso autonómico que vai cofinanciar, como neste caso estatal que é a Confederación, pois a que esgrimen tamén unha cantidade importante de responsabilidade, pois eu penso que ten que ser coñecedora e que ten que ser consciente de que hai que solucionar este problema e que non nos pode estar aquí vetando pois a un disfrute e unha necesidade que realmente temos e que nos demanda. E como dixen antes, temos demanda. Necesitamos simplemente a oferta e a actuación. Somos conscientes, e non vou a nombrar a ningún concello, cada un entende que se busca a vida o mellor que pode, pero que está claro que o diñeiro é público. Entón, pois, ten que, sobre todo nesta crisis que vivimos, onde se trata de rentabilizar as inversións, eu penso que mellor rentabilizada que capitalidade comarcal, que onde hai máis usuarios, ten máis proyección de futuro, non o hai. É dicir, a justificación está perfecta. O diñeiro teno porque ten a administración. Simplemente necesitamos a intencionalidade. Non teñen excusa de dicir que Ribadavia non ten capacidade económica para afrontar esa cofinanciación porque a temos porque así está reflexado. Simplemente necesitamos a intencionalidade política para ejercer pois, esta actuación que realmente, baixo o meu punto de vista, se levamos retraso como dixen antes. Por lo tanto, a necesidade da ausencia por o tema de que sabemos que se está cociñando en administracións supramunicipais pois unha actuación importante e que pode dar cabida perfectamente pois, a solventar un problema que xa levamos pois, retrasándose por H's e por B's. Pero o noso traballo e o noso tesón sempre está aí para intentar solucionar pois, o tema que realmente pois, surxiu. Entón, pois, a miña proposta, pois, a miña intervención, por de pronto, nada máis, pois, dar participación aos grupos e que poñen encima da mesa os que les convites. Muy ben, gracias, Javier.
Bueno, pois o espírito da moción está claramente exposto polo portavoz do goberno. Bueno, entendemos que é unha cousa de xusticia, de razón. Eu desde aquí emplazo tamén aos diputados do Ribeiro para que influyan na medida do posible. O noso voto vai a ser favorable e que non demore esa cuestión de justicia, porque moi ben dixo tamén o portavoz do goberno, hai que priorizar e racionalizar os cartos de todos. Entón, entendo que é unha actuación de justicia necesaria. O noso voto vai a ser favorable. Gracias. ¿Se acaba de negar? Primero de Perdón. Sí. Eu, non? Sí. Moitas gracias. Ben, o noso grupo suscribe palabra por palabra a expresada polo portavoz do grupo de goberno, fundamentalmente na situación de que Ribadavia estuéramos na situación de que en Ribadavia nunca se fixera un campo de herba artificial. Digo isto porque, estando de acordo, entendemos que aquí hai que falar tamén de por que se orixinou esta situación e por que estamos nesta situación definitiva, porque isto ten difícil amaño desde o noso punto de vista. Nos volvo a decir que vamos a estar e vamos a apoiar esta moción que hoxe nos presenta por vía urxente o goberno, pero ao noso grupo gustaríanos cando menos explicar un pouco por que se chegou aquí. O primeiro, e eu, o que vou a decir, remítome ao informe da Deputación Provincial, mellor dito, do seu secretario provincial. Vale? É dicir, non invento, nin o lín na prensa, nin o escoitei. O di o informe da Secretaría Provincial solicitada polo alcalde de Ribadavia e que temos, creo eu, todos os grupos, o noso grupo polo menos o ten, despois de que o solicitáramos. Este informe, que ademais é a columna vertebral da reclamación de responsabilidade patrimonial que inicia este Concello, fala de que na obra inicial 2003-2004, todos recordamos aquel campo máis pequeno de terra que se fixo a raíz de toda a reforma da Ordenanza Nova, fala de que a responsabilidade única foi da Confederación Hidrográfica. O propio informe di que nos anos 2011 e 2012 producese unha obra de mellora, que foi o que se veu a chamar facer o campo de herba artificial donde había este campo de terra originario. E aquí dice, o dio o informe do secretario provincial, que a responsabilidade é da Deputación e do Concello. Dio, insisto, o informe do secretario provincial no que se ampara o Concello de Ribadavia para reclamar a responsabilidade patrimonial. Di, ademais, este mesmo informe que se realizou a obra sen autorización do Ministerio de Fomento. Insisto, isto dio o informe da Secretaría Provincial. E di, ademais, que o Concello debeu ter pedido autorización no Ministerio de Fomento, xa que foi el quen elaborou e aprobou o proxecto das obras. Mesmo o secretario provincial califica, di o propio secretario, que defínese ao Concello como promotor desta obra. Dice, ademais, que sí se solicitou autorización á Confederación, pero non, insisto, ao Ministerio de Fomento. Este propio informe do secretario provincial di que a responsabilidade patrimonial a estipula en porcentaxe en alusión directa a proporción que ali se investiu en cada das tres administracións partícipes. En sucesivos informes tamén da técnica arquitecta, que é unha delas é quen fai o proxecto, dice que esta cantidade invertida en todo o que é o proxecto adxudica a Confederación 817.356 euros e a Deputación o 90% de 374.500 euros e ao Concello o 9,62% destes 374.500
74.500 euros. Ben, insisto, isto dio o secretario provincial no informe que este Concello usa para iniciar o proceso de pedirle responsabilidade patrimonial tanto á Deputación Provincial como á Confederación Hidrográfica. Nese sentido, eu nesta moción que aquí se pon, suscribindo, insisto, palabra tras palabra, porque si o noso grupo cree que o plausible e o económicamente razonable que se centralicen recursos, non é justificable só na provincia de Ourense, só en Galicia é justificable que se este planteando un campo de erva artificial en Cortegada, eu si o podo decir, ou se realiza un gasto desde o noso punto de vista inútil no Concello de Arnoia nun campo de erva natural, ou se este grupo non ten coñecemento nin datos como se financiou en terreos, creo, dunha fundación privada como é a Fundación San Rosendo no chamado complexo termal de Arnoia, uns campos de erva de fútbol 7, pero de erva artificial, fútbol 7. Nos non entendemos como suscita tantos problemas que en Ribadavia non se chegue un acordo para solventar esta situación. Insisto, pero dicindo as cousas como foron. É dicir, aquí parece nesta moción que ora a culpa é da Diputación. E a culpa é da Diputación nun 90%, según o informe do secretario, respecto á reforma de eso. Ahora ben, fala claramente que aquí, na Xunta de Goberno, en xullo de 2012, se adopta esta decisión deste proxecto. Do 2003. Isto é importante. É dicir, no 4 de xullo de 2011, a Xunta de Goberno, entre as que estaba, por suposto, o actual alcalde, fai unha aprobación de proxecto do campo de fútbol de césped artificial, redactado polas arquitectas doña Mercedes Álvarez e doña Begoña Rego. Isto é así. Entón, aquí parece que toda a responsabilidade vai a ser dos outros. E isto é o que di o informe. Non, o Concello ten que asumir a súa cota de responsabilidade. Nese sentido, pareceme un mal precedente e pareceme, justamente como empezaba a miña intervención, un difícil acordo si neste momento optamos por unha estrategia de confrontación e non de negociación. Isto o dixo o Rebelo en Común xa fai no inicio da legislatura en 2015, cando, ao principio da legislatura, chamamos a atención sobre o escrito de peche que nos chegou da subdelegación do Goberno. E o volvemos a decir, o Concello de Ribadavia, según este informe, tamén ten responsabilidade patrimonial e nese sentido ten que chegar a acordos, insisto, coa Diputación, pero tamén coa Confederación Hidrográfica. Nese sentido, eu propoño e entendo, non como mellor coa presa e diligencia que corre debido a que mañá hai pleno na Diputación Provincial, pero si se engada, a pesar de que nos vamos a votar a favor desta moción, se engada tamén que se insta a Confederación Hidrográfica para que acometa esta cuestión. Se insta e se recolla nesta propia moción. É unha emenda que fai o noso grupo, se se pode ter en consideración, a pesar de que, insisto, volvo a decir, de que o noso grupo vai a votar a favor desta moción presentada por vía de urxencia polo noso grupo. Este grupo, vou pedir disculpas porque non tive moita capacidade de analizar profundamente esta moción dada a hora que se me chegou e porque estaba en actividades docentes e non tive moito tempo para analizala en profundidade, mas coñezo o informe ao que se ten feito referencia e a verdade é que tiña o partido da base que estaba claro. A Deputación ten unha responsabilidade, a Conferencia ten outra e nos temos outra. Creo que aí todos entendíamos un informe moi claro e
vamos, non sei, eu partía desa base. Sorpréndeme que a necesidade de traer esta moción a pleno, porque sí considero que é un traballo a priori do propio goberno que debe interactuar coas outras institucións para acadar esa responsabilidade que teñen elas e acadar ese orzamento que precisan, digamos, que teñen que otorgar ao Concello de Ribadavia por esa responsabilidade patrimonial que teñen. Alegraríame a priori deses 500.000 por partida doble, 1 millón en conxunto, tanto por parte da Deputación e por parte da Xunta. Digo que me alegraría a priori se non tivera as dúbidas que realmente se van a invertir neso que o concelleiro afirmaba antes, non? Eses campo ou estes pabelláns que naceron como setas en algún momento do outono de algún ano, non? E desgraciadamente por quen goberna é probable que se dé o caso. Digo que me alegraría porque Ourense é unha provincia que precisa disto e de moito máis para sair da situación na que nos atopemos. Somos unha provincia esquecida pola Xunta e polo Estado e creo que necesitaría esta inversión e de moito máis, pero digo, volvo a repetir que descoñezo a necesidade da propia moción porque entendo que é unha función habitual do propio goberno interactuar coa Deputación neste caso para facer cumprir a súa responsabilidade. E digo porque tamén se fai a alusión de que a Conferencia Hidrográfica xa se lle reclamou esta responsabilidade e non entendo por que a Deputación non se fai pola mesma vía, pero de todos os xeitos eu coincido na exposición de motivos que se fai e o voto vai ser a favor. Digo que terá un orzamento a Deputación que teñamos capacidade de modificar cando menos por ano. Era a reclamación de fixo, xa é a reclamación patrimonial. Pero tamén se lle fixo a Conferencia Hidrográfica e non sabemos deses cartos todavía, con lo cual estaríamos na mesma, non temos a seguridade de que Conferencia Hidrográfica vai a invertir en Ribadavia eses cartos de unha forma ou de outra, porque aí encima teríamos que invertir de outra forma efectiva. Sinceramente, non entendo a vosa cuestión, non entendo. É que estou votando a favor, estou argumentando que entendo que aquí hai unha deficiencia a hora de trasladar esta moción cando se deberá ter. No, xa. Actúa así, a ver non. A de pedir os cartos que nos corresponden, sí, que é o que vimos facer. Gracias. Ben, en primeiro lugar, vaya por diante, nos vamos a apoiar a moción tamén. A verdade é que eu creo que mocións en referencia ao campo de herba artificial que temos debatido varias, xa non sei se exactamente todas nesta legislatura algunha, na legislatura pasada algunha tamén. É dicir, eu creo que é unha cuestión que todos estamos de acordo en que hai que solucionar e, polo tanto, xa digo, o noso voto vai a ser favorable, pero moi claro, todas as que se traigan na vía de buscar unha solución para este problema sempre van a contar con o noso voto a favor. Dito isto, eu simplemente quería precisar unha cuestión sobre o tema da urxencia. Xa digo, claro, nos pillou a todos un pouco de sorpresa a cuestión da urxencia, porque é un tema indan que estamos todos de acordo, polo tanto, é moi previsible ter presente que o noso voto vai a ser favorable en todo caso, pero, son cuestións que a mellor, claro, non sabíamos se realmente, se nos dice agora que vai a ir ao pleno de mañán ou que se vai a presentar esta mesma moción no pleno de mañán, pois, nos parece ben, pero se fai referencia a un plan da Secretaría Xeral do Deporte, da relación con a Deputación, claro, entonces, nos, no tempo que tivemos dende as 2 da tarde, máis ou menos ata ahora, para mirar, como non podíamos revisar documentación ao mellor no Concello, pois puxamos un pouco a buscar a ver que podíamos atopar sobre estos planes de investimento da Secretaría Xeral do Deporte en colaboración coa Deputación, e, nos atopamos que sí, evidentemente, se anunciou un plan de colaboración da Deputación coa Secretaría Xeral do Deporte o día 10 de marzo de 2017. Ese día se anunciou, e o día seguinte, 11 de marzo de 2017, saiu unha nota de prensa do alcalde de Ribadavia que tivo unha reunión coa Secretaría Xeral do Deporte.
na que se lle trasladou este problema e se dixo que se iba a buscar unha solución. Pero digo simplemente para argumentar o tema de que, claro, non entendo moito agora a urxencia se isto foi a 11 de marzo de 2017. Non sei por que non a debatimos xa no pleno de marzo, evidentemente no pleno de abril, ben no pleno de maio, nos parece ben, nos vamos a votar a favor, xa digo, pero bueno, simplemente esa cuestión que nos quedaba ahora buscando, como isto xa está, digamos, público e o propio alcalde fixe manifestacións ao respecto dende marzo, pois agora non entendíamos a urxencia. Está explicado polo tema do pleno da Deputación de mañá, nos aceptamos a explicación, e evidentemente que creo que ao final é o importante de toda esta cuestión, o fondo do debate, nos vamos a votar a favor da iniciativa, nada máis. Primeiro, agradecer o apoio á moción de todos os grupos. Vamos a ver, decirle a Xacobe e Belega que nós sí que se levamos interactuado coas diferentes administracións. É dicir, xa nos levamos reunidas con todos os temas. Mira, se levamos interactuado que hasta o propio informe o fixo o secretario da Diputación. Así que, mire, se levamos isto corrido. E con respecto ao que dicía Brais, vamos a ver. Poñéndonos en antecedentes o que foi a propia actuación, construción do que foi o propio campo, isto recordamos que ven da construción da propia área da Beroza, onde existía, como usted dixo, un campo de terra debaixo do natural do Xestal. Entonces, cando se fai esa actuación, propónse, é dicir, a Confederación propónse conservar as infraestructuras que había, pero esas novas construccións hai nas que elevar para que se quede libre do que son a cota de inundación. Por lo tanto, nós, unha vez que collemos ese campo de terra, se empeza a utilizar e depois surxe a oportunidade dese plan que sacaron un día a Diputación, que non sei a canto concellos en Navarra, 9, 10, 11, unha serie deles, no cal, a través do traballo que o alcalde consigue incluir a Ribadavia nese plan de actuación. Nos, efectivamente, como pon aí o informe do propio secretario provincial, nos pedimos autorización á Confederación, porque evidentemente non íbamos construir un campo de fútbol, nós íbamos a decentar o terreno de xogo. Por lo tanto, aumentos de volúmenes nese tipo de actuación non iban a existir. Entonces, entendemos que a quen tiñamos que pedir autorización era a propia Confederación. Por qué? Porque evidentemente a Confederación xa tiña que ter permiso de fomento, porque foi o que planteou debaixo do viaduto a propia infraestructura. Nós o que facemos é pedirle á Confederación, xa que foron eles os que fixeron a actuación, que nos deixara cambiar o tipo de chan, non o uso, porque o uso iba a ser para o mismo, era para as deportivas, non do fútbol. O que facíamos era cambiar o tipo de suelo, non sufríamos ningún tipo de alteración a nivel volumétrica, polo tanto non necesitábamos ninguna construcción dentro dos márgenes que ali se trasladaba. Nos únicos que facíamos era cambiarle o tipo do suelo. Nos lo pedimos á Confederación así nos deu a autorización, e nos entendemos que a Confederación, cando construiu ese campo, tiña que ter a autorización do propio Ministerio de Fomento, que despois, unha vez que surgiu a problemática, nos enteramos que parece ser que non o debe. Pero bueno, xa son a guerra entre as administracións. Por lo tanto, a nosa parte que nos corresponde de responsabilidade, como fala aí no propio informe, así a contemplamos nos propios orzamentos, non nos botamos fora do que é a responsabilidade que aí se nos derime, e estamos de acordo en participar no tema. Que se leva falado? Muchísimas veces se leva falado a Confederación, coa Diputación e incluso coa propia Xunta de Galicia. Que pasa? Que nós o que queremos son intencionalidades. Creo que todo o mundo das administracións ten claro ese informe. E cal é o objetivo dese informe? Senón que hai que restablecer un servicio fora do perímetro que eles aí que son 25 metros desde o eixe do taboleiro da autovía. Por lo tanto, nós o podemos plantear ou ben arriba,
fora de 25 metros ou ben abaixo no artificial, evitando que é a propia cota do que nos indica a Confederación. Calquera dúas das vías son factibles e posibles, que así nas nos dicen. O que pasa é que isto só se chama unha cousa: dinero. Con dinero se pode actuar aí, e iso que estamos intentando nos conseguir. Tamén teño que dicir que hasta agora as conversacións que se tuveron para a Diputación foron máis positivas que a propia Confederación. Eso está claro. Ora, a non nos importa que a Diputación asume esa diferencia e nos pode seguir poñendo esta cantidade de diñeiro e que quede senda a propia Confederación. Nós o que queremos é dinero, nos ponemos a nosa cantidad e facemos a actuación. Se a Diputación está disposto a asumir a parte patrimonial e de responsabilidade da Confederación, a nós danos exactamente igual. Nós o que queremos é restablecer o servizo. E se se chama a través deste convenio, cojonudo. Nós andamos igual coa Confederación e coa Diputación ainda moito máis. Tenemos que aguantar como foi ao campo da Arnoia que usted acabou de enumerar. Por lo tanto, non hai ningún problema. Dese do que se trata, simplemente de intencionalidade. E penso que estamos falando de administracións que teñen a suficientemente envergadura e capacidade económica para afrontar este pequeno problema para eles. Para non ser mayúsculo porque non podemos chegar como Concello a esa cantidad inversora, pero para eles poden chegar sin ningún problema. Por lo tanto, pois ese é a circunstancia, pois entremos aquí a moción e a para ver se unha vez por todas se pon a andar isto que, como ben dixen, esta sí que vai ser unha infraestructura de futuro e de recorrido. Nada máis. Segundo turno, Manuel. Como dixen na primeira intervención, super explicitado e exposto que hace voluntad política, que os que poden influir na voluntad política que influyen. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Ben, de novo vou coincidir co portavoz do goberno, pero creo que antes me deberían explicar moi mal ou eu estou entendendo a vostede mal, non? É dicir, eu claro que coñezo, despois de revisar o expediente, que houve notificación de responsabilidade patrimonial ás dúas institucións, ás dúas administracións, a Confederación e a Diputación. Claro, eso só vi, sí, vino, de aquí vino. Vino o acuso de recibo e vin todo. Agora ben, eu entendo que como da mesma maneira que se notificou a Confederación Hidrográfica, nesta moción, o cal suscribo, entendo que tamén se podría poñer instar tamén a Confederación Hidrográfica, porque non deixa de ser, e estou totalmente de acordo, de que é bo que o plenario da Corporación Municipal se posicione unánimemente de que esta é unha problemática para o noso Concello e unánimemente estamos a favor de solventar. De acordo? Nese sentido estou a favor. Discrepo quizáis na premura e nos tempos que desde o noso punto de vista deberíase traer un pouco antes, pero bueno, entendo que eu tampouco quero debatir alrededor disso. Pero tamén, volvo a dicir, neste informe o que o Concello continuamente alude, estábamos obrigados a pedir a responsabilidade patrimonial. Quero recordar que este grupo, o Goberno en Común, xa a inicios da legislatura trouxo a este pleno unha moción e, sobre todo, afirmaba e alarmaba que o 21, quero recordar, de xulho de 2016 caducaba, según ese informe, caducaba a responsabilidade patrimonial das dúas administracións, Confederación e Diputación. Sí, eso quero recordar porque foi así. Quero recordar tamén de que daquela xa se falara de quen tiña a responsabilidade. Desde o noso punto de vista, e o di o informe, o Concello ten responsabilidade. E o informe di, non utiliza a palabra, pero ven a decir que tamén é culpable de que se realizara esa obra ali. E iso non o podemos obviar. E non o digo para facer escarnio ou botar de a culpa ao goberno, senón para clarificar que desde o noso punto de vista a estrategia de cara a interlocutar e a comunicarnos cas outras administracións debe ser, desde o noso punto de vista, máis dialogante e de máis consenso e non de confrontación, porque o informe incluso di que nós tamén temos culpa.
Ese é o que eu quería dicir antes. Nada máis. No resto, suscribo 100%. E volvo a decir, na resposta que a Confederación Hidrográfica, con entrada neste Concello 5 de febreiro de 2017 deste ano, nos responde, ao final, menciona o campo de fútbol inicial era máis pequeno e moi simple nos seus acabados e instalacións anesas. Non só se modificou o pavimento, campo de terra a césped por césped artificial, senón que se ampliou a superficie, se colocaron novos equipamentos, se executaron aceras perimetrais, se cambiou o cerramento e a iluminación. Insisto, isto está dicindo a Confederación Hidrográfica, unha administración coa que temos que negociar e chegar a un acordo. Non botarlle a culpa nin escurrirnos a nosa culpa. Eu creo que esa é a estrategia máis inteligente e, polo menos, máis pragmática para salir desta cuestión. O propio informe tamén di que non está de acordo co lugar alternativo que plantexan as arquitectas municipais. Ese é o que di este informe. E di que habría que buscar outro. E este é o último punto, o seguinte punto, donde eu quero chegar e quero falar, a pesar de que aquí non se pode, entendo que isto é unha declaración de intereses. Volvo a decir, o noso grupo vai a apoiarlo porque cree que é positivo esa unanimidade, pero tamén creo que hai que consensuar un lugar alternativo. Un lugar alternativo. Si non pode ser, porque é o que remito o informe das arquitectas municipais de trasladar o campo cara as pistas de tenis e subir as pistas de tenis cara arriba, isto é o que di a Confederación, o informe que desbota. Nese sentido, habrá que buscar un lugar de consenso. Hai no que buscar. Non chegar, porque se non tes un lugar de consenso, non tes un lugar de consenso de todo o mundo, de todo o tecido asociativo, da propia plataforma, dunha plataforma que existe sobre o campo de herba artificial, de todos os grupos aquí representados. Como lle vamos a chegar a unha administración a negociar que queremos outro campo de herba artificial para resolver, se nós non sabemos onde vamos a colocar ese suposto arranxo? Eso tamén hai que discernir e clarificar. Por último, este informe tamén fala de que hai unha solución alternativa, aínda que eu, é a miña opinión, vexo moi difícil de executar, que é a colocación de barreras protectoras no propio viaduto. E así se zanja o problema. Quero informar que o grupo no Congreso en Marea, a través de Ribeirón Común, introduciu emendas nos orzamentos xerais do Estado a ese respecto, para o Ministerio de Fomento coloque barreras nese viaduto, evidentemente, de acordo á norma, e se é plausible. Debe ser unha cuestión de risa, porque constantemente o alcalde se está rindo e eu me estou sorprendiendo. Para mí non é unha cuestión de risa, pero bueno, insisto, esa é unha cuestión que este grupo quere informar e fundamentalmente, estando de acordo con esta moción, creo que o que toca ademais desta moción e desta declaración positiva, que eu creo que por visto vai a ser unánime, o que toca é diálogo coas administracións pertinentes. Sin máis, moitas grazas. Ben, sacou? Pepe? Non nos aproximemos, claro. Eu só vou falar con respecto ao urgencia, porque quede claro. Menos mal para que se fina claro, non sei que estamos defendendo. A verdade é que o debate non é ese. O debate non é se o informe do secretario, se o error que cometió o Concello, se o que cometió el Ministerio, que non le pidió al Ministerio consiguiente. Non, ese non é o debate. Está lanzado. É que non hai diálogo. Vamos, por favor. Primeiro, o dixo claramente Javier, e creo que aí xa desmonta todo. Como non vai haber diálogo se nós pedimos esa reclamación a través da propia Diputación? Non ten sentido que se está a decir. Como non vai haber diálogo se houve reunións que a Confederación específicas para este tema? E como vai haber diálogo se a Confederación, algún se basa nun informe para decir que a Confederación dice que non quere? Claro que non queren pagar, obviamente, porque a Confederación de plano dice que non hai todas as reclamacións que se fan. Non hai entendemento, porque o teñen por norma. Expliquei en alguna comisión, non tiña que vir aquí a escoitar outra vez, porque eso teño dito eu nas propias comisións, como moitos son conscientes. Entón, a premura é moi sinxela, diálogo todo, hasta hoxe mesmo. Porque este que fala
como se entera que hai un cambio dos 500.000 euros, César, claro que o 11 de marzo se produce esa conversa. E esa conversa precisamente que a Secretaria Xeral para o Deporte, e nesa conversa salen a reducir os 500.000 euros. E onde a Secretaria Xeral do Deporte me dice a min porque eu lle ofrezco unha alternativa, que é, non fagamos, claro que diálogo, non fagamos unha reclamación patrimonial, entendámonos, Xacobe. En vez de 3 administracións, 4, que entre a Xunta tamén. Por iso, de aí viña a reunión. E a Secretaria Xeral de Deporte, por iso eu fago esas declaracións, creo que totalmente cautelosas, o que me dice é que vai haber esa partida cumplimentada por outra da Diputación e que ela non ten inconveniente ningún en participar sempre cando a Diputación participe, o Concello participe, que obviamente lle decimos que a nosa responsabilidade non nos botamos para fora, e que incluso a Confederación, se non participa e participan as 3, temos solventado o problema da Confederación. Hasta aí, todo de acordo. Cal é o problema, César? Sí, agora te explico. Xa verás porque, como me vas a entender. Por lo tanto, o diálogo, todo, hasta hoxe. E vou dicir por qué. É porque ven o tema. No anterior pleno, donde se leva a modificación orzamentaria de 500.000 euros, que ten que poñer a Diputación a favor da propia Secretaría Xeral, este que fala, lle dice ao señor Presidente: quero que antes do próximo pleno me faga chegar cales son as actuacións que se van a cometer deportivas nesta provincia. Porque, como vostede sabrá, temos unha reclamación patrimonial a cal nos entendemos que é xusta e, polo tanto, o máis lógico é que parte deses cartos vayan para esa reclamación patrimonial. O sea, diálogo non, diálogo é transparencia, de decirlo públicamente no pleno. Eso mismo o volvo a repetir nas comisións da Diputación. Contestación? Ninguna. Hasta hoxe mesmo, intentar falar con aqueles que teñen a responsabilidade de facernos chegar, cando menos, despois de cerca de 2 anos, Brais. Por lo tanto, non me digas a min que non é cuestión de diálogo, non sei a quen defendemos. Despois de 2 anos, creo que o diálogo foi o suficiente para que se nos entregue tanto menos, como se dixo fai unhos meses, cal é a resolución desa reclamación patrimonial. E non se fai, Brais. Entón, cal é a premura? Pois esa, que hasta día de hoxe, eu esperei o seguinte pleno que mañá. Porque lle dixe, evidentemente, que me contestara. Por qué? Porque as modificacións de crédito se poden facer alegacións. Alegacións que se van refrendadas, que despois xa sabemos que non las van a tumbar. O goberno, se non quere. Pero, dende logo, si claro, pero vostede defenderá o Concello de Ribadavia, supono. Entón, non sei por que dice que non estamos actuando ben. Nos vamos facer, en base a unha reclamación a esa modificación de crédito por non habernos contestado. Eu creo que ese é o fondo da cuestión. E non é unha cuestión de non chegar a un entendimento. Non lle ofrecimos ese diálogo. E os cartos se os teñen, creo que temos tanto dereito a pedirlos dende Ribadavia que dende outra. Non hai máis debate. Esa é a premura. Porque senón, cando acaba o mes de exposición pública, ao mellor, como non sabemos cal é o plan, porque nadie o fai visible, nin sabemos a onde vai, que esa é outra, pois esa é a situación. Entón, eu creo que como alcalde teño que defender os intereses das cousas que se fixeran mal, sí, pero das cousas que temos que pensar. E, por certo, ese diálogo leva, que non sei se estou de acordo, a que non ten por que ser, porque eses cartos ao mellor non son suficientes para o que di a Confederación de pedir a reclamación patrimonial. Pero por que pedimos unha reclamación patrimonial? Porque a pedimos do lugar que nos se ve hacer. Que podamos chegar a un acordo se nos dan cartos para facelo en outro sitio, sí, e que despois chegaremos a plantear onde se xa, claro, pero primeiro tenemos os cartos. É así de sincero. Por lo tanto, si me atendeu perfectamente, só que entenderon todos. Entón, incluso se afecta tarde. Eu creo que é así de sincero. Ten que haber vontade de poner os cartos. E a vontade é que se hai 1 millón de euros e nós temos unha reclamación dunha cabeceira de comarca que ten unha reclamación patrimonial, a mí me da igual, que se me dei que se me titular, pero máis fácil yo poño, porque aí encima non o terían que abordar eles, o terían que abordar 50% eles e 50% a xunta. É así de sincero, e ese foi o diálogo. O diálogo ten que ser... Home, non.
estou yo comentando que é dialogar desde fai moito tempo. Esa política partidista desde No, partidista, Pero mira, bueno. non me falen de política partidista despois do que acabo de explicar. Pero bueno, en realidad, a situación é a que é, é a historia. Si vostede, mañá, levamos un referendo de todo o pleno, teremos máis capacidade de exixir os nosos dereitos, que creo que os temos, que non é ninguna política partidista. Partidista será a que non fai caso do que reclamamos, Non acuse vostede ao alcalde de facer partidismo neste asunto. Será quen fai os cartos públicos partidismo. Eu non, eu estou intentando arreglar un problema. E se non é por unha vía, tenemos que reclamar pola vía que é, que hai un convenio que se vai a dar a outros. Ou vostede quere que vai con outros concellos? Será por nós millón. Pois iso é que reclamamos nós, nada máis. Creo que non hai máis. Creo que os alcaldes Non hai máis historia. Vostede sabe reivindicar estas cuestións. Vostede sabe perfectamente que eu teño razón. Sí, sabe que teño, porque sabe que cando non hai vontade de outra parte, tenemos, hasta estes 2 anos, o diálogo foi o que Vexo que é pesimista respecto á resolución do problema, porque acaba de manifestar. Eu, mire, a resolución do problema a intento. Non veño aquí e digo cal foi o problema. Eu miro cara adiante e intento resolvelo. E esta é unha das medidas que cae, porque hai 1 millón de euros encima da mesa que poden vir para aquí, unha parte que é recollido. Non hai nada. Esa é a filosofía. Vale? Xa está, non hai máis debate, porque creo que non ten asentos, e cada un quedou claro a súa posición o que de facer. En todo caso, votos a favor da moción. Moi ben. Pasamos, se hai alguna moción ao que non sei se hai outra moción, e se non pasamos ao turno de rogos e preguntas, e vamos por orden, neste caso. Señor alcalde, que retiro. Moi ben, vale, Félix. Simplemente te recordo porque os concelleiros de infraestructuras e servicios a retirar os paneles, señor concelleiro de Obras, o arranxo que estamos chegando a temporada estival que, como sabemos, cada vez necesita máis gente. Despois outra reivindicación que xa lle fixen personalmente, que na Rúa dos Fornos, na casa propia deste concello, que hai un trave de interior nas tellas e hai que retomar esta cuestión porque pode dar lugar a accidentes. Esa para un órgano de nada. Moi ben, gracias. Primeiro, preguntas? Teño un rogo, e o rogo que se teñen en conta os rogos propostos con anterioridade polo noso grupo que non se teñen levado a cabo por parte do goberno local, fundamentalmente aqueles que teñen unha execución desde o noso punto de vista doada de realizar. E despois teño un último rogo que é en relación á incoación dun expediente que se abriu esta semana pasada, a raíz dun escrito que o noso grupo presenta. Hai un informe policial que recoñece que se están botando escombros das beirarrúas do Núñez Calero nunha finca que non está habilitada nin ten licencia para o mesmo, solicitar que se restablezca a legalidade urbanística por parte de alcaldía. Xa está o que? Retiradas. O que? Como? E o momento de terras e todo aquilo que hai, eso tamén. Eso, o que dice vostede, xa se enviou os escombros que eran o que era municipal, xa está. Outra cousa é que hai outro informe de unha maior. A maiores. Moi ben, moitas gracias. Vale. Moi ben. O anterior rogo xa lle tomo en consideración. Pode ver o informe, se quere, urbanístico da situación. Nada, tengo unha pregunta moi específica e é si constancia por parte do Concello que o 17 de maio son as galegas, digo, porque non se
programado a maiores de unha actividade concreta, programado pola propia iba a decir biblioteca da Casa da Cultura, non se ten programado maior actividade alrededor da figura deste ano e da figura de outros anos. Agardo, é unha pregunta, máis ben un rogo para que se teña en consideración para o ano a figura que se elixa por parte dos académicos e se teña maior estima e maior actividade para difundilo máis, non só nunha actividade, sino que o resto de coacción, a parte dos menos, tamén debemos conocer as nosas letras. Moi grande, pois. Como rogo. Sabemos perfectamente que en Illas Galegas a biblioteca pertenece ao Concello, evidentemente, e todas as que van na biblioteca son do Concello. Non entendemos se a biblioteca é a parte, non que non. En todo caso, a mí o que me gustaría repetir anteriormente tamén que as propias actividades que se fan a través dese día pois tiveran máis número de participantes, porque a miña actuación teño que recoñecer que me gusta, pero que non pega coa miña idade. Bueno, claro, pero hai actividades aquí tamén na Plaza Maior e eu xa seguro que estuve non foi o suficientemente atractiva, pero tomaremos outras medidas nesse sentido, se é posible. Non sei se ti... Sí. Vou formular unha pregunta moi concreta. Estuvamos analizando o orzamento da Feira do Viño que se nos pasou estes días. Entonces temos unha dúbida no epígrafe de ingresos, punto primeiro, apartado C5. O C son as subvencións que se recibiron e o C5 concretamente fala son 6.000 euros de programa de empregabilidade. Queremos saber exactamente esta subvención que é ella que foi destinada. Ten alguna pregunta máis? Non. Vale, pois precisamente como plan de empregabilidade o que unha das plan de empregabilidade, creo que o saben, supoño, é a Diputación. É o único da Diputación que está, por certo, aprobado. Que levo reclamado tamén que se aprobe de mocidade, que son 6.000 euros, que estamos en o mes de junio e non se leva feito. Pero dito isto, este que corresponden 10.000 euros, pois, como temos que fazer unha previsión daqueles actividades que a mellor non chegamos a cumplimentar o orzamento, entre outras cousas, porque non sei os entresixos do que é a propia denominación de origen non foi quen de poñer algo máis de cartos en riba da mesa, que será outra cuestión que teremos que abordar, porque a verdade é que o Concello é como creo que se está vendo, a feira cada día medra máis, pero medra os que teñen que invertir e os recursos que se teñen que facer. Bueno, en todo caso, nós entendíamos que ese plan de empregabilidade, unha parte, se pode destinar a unha entidade autónoma, a un autónomo, simplemente, é unha das cuestións que prevé o plan de empregabilidade, e unha das funcións que fai, agora non lle exactamente lle contestarei efectivamente cando se eche o tema en concreto por escrito, pero unha das actividades que se fixo ali de montaxe, creo que é, non, María? De montaxe? A ver, o tema de empregabilidade, creo, se non me equivoco, é un programa para aquelas persoas que non pertencen a empresas, senón que son autónomos. Había algunhas cousas que se meteron en outras subvencións, entón estamos valorando a posibilidade de adaptar estes 6.000 euros a unha persoa que é autónoma, que en principio sería a dos cookings. Estamos vendo esa posibilidade, senón meter as outras facturas como a de cartelería, ainda non o temos pechado. Sabemos que vamos a empregar eses 6.000 euros, pero ainda non temos pechado concretamente en que justamente. Bueno, como xa lle aclarou ela, non sabía concretamente o que iba, en todo caso irá sempre ao que se establece, que para eso lle preguntamos ao propio secretario da Diputación que, bueno, claro, se podía ser tamén a unha sociedade, porque, bueno, este plan de empregabilidade non o levou directamente a esta estrada. En todo caso, aí tamén hai unha partida que xa tivemos prevista de poñer para o socorrista da piscina tamén, porque se veñen os dous socorristas, pois perfecto.
pero como a estas alturas tamén acaba de quitar a Xunta pois as órdenes fai pouco, a ver se somos quen de chegar a que aproben un cambio menos. Por iso xa, como ano pasado, só nos deron pois tivemos previsto este, igual que unha pequena parte que tamén vai no tema da persona que está na Casa da Cultura levando a xencia. E iso é o que se tiña previsto, porque ademais yo tiñamos que enviar con antelación bueno, no que íbamos a gastar os cargos, sabe? Esa foi a idea, creo que ben invertidos, pero bueno, cada un terá a súa opinión. Tengo que nada máis, pues moitas gracias.